boa tarde, imos logo comezar. En primeiro lugar, benvidos, moitas grazas por virdes acompañarnos, tamén as persoas que nos están seguindo por streaming ou que nos van ver por streaming unha vez que estea pendurado na rede a sesión. Imos dar entón comezo a esta sesión de achegas xurídicos a cuestións ambientais. Hoxe nos medios algunha xornalista me preguntaba que por que a Real Academia Galega entra neste asunto e eu dicía que a Real Academia Galega preocupase pola lingua, pero iso non significa só preocuparse pola poesía, pola literatura, pola historia, tamén significa preocuparse polas persoas que a falan, que viven nun territorio, que os estudos de moitos lugares nos indican que a pervivencia, a vitalidade das linguas minoritarias está moi asociada ás condicións ecolóxicas, económicas, etc., en que viven as poboacións que as falan. E por tanto, sentímonos plenamente legitimados a entrar neste tema da manda do Grupo de Traballo de Ensaio e Pensamento de Marilar Alexandre, que é a que organiza este asunto. Eu non vou prolongarme máis, voulle deixar a palabra. Moitas grazas a todos por vir, sobre todo a relatoras e relatores, tamén a Falla Díaz, que nos vai alegrar un pouco a cousa ca música e o canto. Así que, Marilar. Ben, pois, boa tarde e, en primeiro lugar, non podemos esquecer o que está ocorrendo hoxe en Gaza. De modo que, unha vez máis, dicimos que ten que parar este xenocidio. Porque, como decía Quique, como decía Enrique, o noso é a lingua e a cultura, pero vivimos nunha sociedade. Entón, o que ocorre en Gaza tamén ten que ver connosco. O Grupo de Ensaio e Pensamento botou a andar o ano pasado cunha xornada sobre as aldeas galegas. E esta, pois, está prevista desde hai meses e está prevista, por tanto, desde antes dos incendios. Por qué? Pois por isto que dicía aquí, que a Real Academia Galega ten entre os seus propósitos a defensa da lingua e tamén a defensa da cultura. E a cultura ocorre nun territorio e a cultura pois é patrimonio das xentes que habitan Galicia. Ante a vaga de incendios que é a máis grave que sufriu Galicia nos últimos anos, a RAG non pode menos que expresar a súa fonda preocupación. A xornada de hoxe non é sobre incendios, pero, indudablemente, todo ten que ver, non? Claro, a gravidade dos incendios e a velocidade de propagación sabemos que ten que ver coa crise climática e é inútil negar a súa existencia. E, entre outras cousas, pois instamos a quen corresponda a facer un novo plan de ordenación territorial, porque ten moito que ver toda a cuestión do territorio, do ambiente, dos incendios, ten moito que ver con iso. No noso territorio, hai quen falou do mato, do matorral queimado, e nós dicimos que as uces e as xestas e as queiroas, todo iso, pois son voces que cantan a beleza ao noso territorio e terman, como sabemos, do solo. Por tanto, pretendemos que sigan existindo e que nos sigan, a súa luz nos siga alegrando. Por todo iso, precisamos tamén moita máis protección para os espazos que forman parte da rede Natura. E xa, pois, sen máis, pasamos á primeira mesa. Por favor, Consuelo Castro Rei e Alba Nogueira. Si, teño unha presentación. Así que maderas mellor. Maderas mellor, posto no medio que nos pode dar un corazón. Ben, algunha xente preguntoume como isto, as dúas mulleres primeiro e os dous homes despois. É que segregación. Xa
En fin, xa é un tempo que podemos obviar pois algunhas destas divisións binarias. Entón, temos que agradecer, por suposto, a Fundación Luis Seoane que nos acolla. Temos a esperanza de que a próxima xornada xa poderemos facela en tabernas, pero, en fin, sábese cando empezan as obras, nunca se sabe cando acaban, non? Entón, vou presentar as dúas relatoras. Consuelo Castro Rei é unha coruñesa, nacida en Ourense. Agora vou dicir algunhas cousas que non están no seu currículos oficiais que andan por aí, pero que eu creo que son importantes para saber quen é. É unha muller que está moi vencellada á montaña. De feito, se non me confundo, forma parte do Clube Penatrevinca Montañeiros. Aí o deixo. Polo que é máis coñecida públicamente porque é abogada do Estado e foi xefa da abogacía de todo o Estado de 2018 a 2023 e debémoslle, entre outras, algunhas cousas que se conseguiron desde ali, desde a abogacía, como é a exhumación do dictador de Cuelgamuros e particularmente con referencia a Galicia a restitución ao patrimonio do Estado de Meirás. É dicir, que sabemos que foi obra e colaboración de moita xente, pero foi esencial o traballo da abogacía do Estado. Claro, para a Academia Galega isto é importante porque nós somos as custodias do legado de Mira Pardo Bazán, que, por certo, hoxe está de aniversario, esa que vou aproveitar para decir que celebramos con Consuelo o aniversario de Emilia Pardo Bazán. Consuelo é académica, xa está, teñen currículos moi longos as dúas, un par de cousiñas. É académica da Real Academia Galega de Xurisprudencia, onde defende o galego como lingua importante para a xustiza, onde fixo o seu discurso de entrada en galego, creo que foi o primeiro que se fixo en galego nesta antiga e venerable institución, como a nosa, que só se fan cosas en galego desde anos 70 do século pasado, tampouco pensedes que de 1905. E ademais é da Irmandade Xurídica Galega e ademais, e iso coincide con Alba Nogueira, ela en 2015 recibiu o premio Lois Peña Novo, que, como sabedes, é un premio polo compromiso coa lingua galega. O mellor ela, se despois esquecín algo, pode dicir. En canto a Alba Nogueira López, pois afirma con moito orgullo que naceu en Toba, que é unha aldea de C, e creo que foi a última... O centro do universo. Bueno, por suposto, o centro do universo, pero que foi a última rapaz que naceu no lugar. Que nesa época xa moitos nacían en hospitais, pero a súa nai, Paz López Facal, era a súa nai, a muller de Camilo Nogueira, pois empeñouse en que nacese ali, como nacera ela todos os irmáns. Ten unha longa trayectoria de participación política desde os CAF, pasando por a DEGA, a Comisión Xurídica de Nunca Máis, representante sindical da CIGA na USC, tamén forma parte da Comisión de Lingua, me parece que do Consello de Cultura Galega. É catedrática de Dereito Administrativo, o cal non é pouca cousa, porque sabedes que as mulleres para chegar a catedráticas custounos bastante, e non digo nun sitio como Dereito, bueno, hai tantos aquí de Dereito que non me atrevo a facer comentarios sobre como é o campo ese. E é membro da Rede Armela e agora, neste momento, desde hai pouco, pertence á Xunta Electoral Central, a proposta de sumar. E tamén é académica correspondente da RAG. E agora cousas... Xa chega. Non, agora cousas que non están nos currículos oficiais, vale? É unha cociñeira maravillosa, especialmente no referente a tortas e sobremesas. Toca o acordeón, porque tiña que levar os fillos ao conservatorio e entón de paso aprendeu a tocar o acordeón. É costureira, fai os seus propios trases, non sei se esta maravilla tan elegante que trae a fixo ela mesma, pero, en fin,
cousas. E, como dicía antes, en 2011 recibiu o premio Lois Peñanovo polo seu compromiso coa lingua galega. Entón, pois, ten a palabra Consuelo. Moitas grazas, Marilar. Alba, estou impresionada. Bueno, eu quero empezar tamén co capítulo dos agradecementos. Moitas grazas a RAC, ao Grupo Pensamento e Ensaio, particularmente a Marilar, a Alexandre e a Celia Pereira. Primeiro, por invitarme, pero principalmente por suscitar e propiciaren a reflexión e o debate sobre cuestións que como sociedade eu creo que deben ocuparnos e deben interesarnos. Entrando xa no tema que vou abordar hoxe, porque tampouco dispoñemos de moito tempo, todos sabemos que hoxe en día a economía mundial caracterízase pola globalización e tamén pola aceleración e intensificación dos procesos productivos. Si, o mellor apagando os outros dous. Non sei que pasa que puse máis. Bueno, xa non fai ruido. Bueno, esta forma de producir moito e moi rápido está a producir fenómenos evidentes de degradación da nosa contorna. Factores como as deficientes técnicas de produción agrícola, forestal, industrial e mineira, a extensión incontrolada da urbanización, o desenvolvemento intensivo de infraestructuras de transporte e de produción enerxética están a producir efectos como a simplificación das paisaxes e a perda da súa diversidade e das súas características autóctonas, o abandono de zonas rurais, a extensión de plantacións e terras baldías, a destrucción de bosques pola deforestación e polos lumes e a explotación salvaxe do solo. En definitiva, estáse a producir unha transformación acelerada das paisaxes e, no máis dos casos, unha degradación. Quería... Non se move isto? Non pode haber unha sesión de ningún tipo sin algún problema informático. Efectivamente. O 50 polo menos por cento das veces a mañá se apagando e encendendo. Sí, a ver. Oxalá puidese facerse algo así noutros ámbitos da vida. Ah, vale, moi ben. Bueno, quería poñer algúns exemplos centrados na nosa terra, aínda que obviamente estes fenómenos acadan niveis de moita máis gravidade noutras partes do mundo, pero nós temos a nosa ración. Aquí vemos unha louseira en Valdeorras, en Casallo, concretamente vemos aí a viliña de Casallo como unha deficiente técnica de explotación mineira sin recuperación ambiental e afectando directamente a vida da poboación. Como exemplo da homoxeneización de paisaxes e de perda das características singulares das paisaxes autóctonas, vemos unha plantación de eucaliptos en Galicia e outra nas antípodas Australia que nos costaría distinguir. Un fenómeno para min tremendo que é o da planta de Ence na ría de Pontevedra, nunha formación natural como son as rías de excepcional valor non só paisaxístico, senón ambiental e de toda orde. Vemos a situación inicial da ría, o principio do recheo e a situación actual de Ence, recentemente confirmado polo Tribunal Supremo unha prórroga que vai permitir que a concesión dure 150 anos e vemos como contorna da vida das persoas onde se ubica hoxe a factoría de Ence antes e despois da construción desta factoría. E, finalmente, pois, unha forma de degradación paisaxística por antonomasia, desto habería centos de exemplos, un parque eólico en Ponteceso.
Bueno, estes fenómenos de degradación paisaxística xa comenzaron hai algún tempo a xerar unha reacción por parte da sociedade. Aparece unha sensibilidade colectiva que se traduce nunha demanda de protección, e esta demanda de protección abre o camiño á intervención do dereito. Xorde así o interese no estudo da paisaxe no ámbito xurídico. O recente destes achegamentos fai que nos atopemos ante un campo de estudo novo para os xuristas. A paisaxe é aínda un concepto en construción, un concepto xurídico en construción, o debate sobre a súa natureza está moi vivo e o tratamento xurídico que ten está en evolución constante. Pero, que entendemos por paisaxe? A palabra paisaxe forma parte da nosa linguaxe habitual e seguramente todos cremos saber o que significa este vocábulo. Pero, en realidade, o concepto de paisaxe, contra o que poida parecer, é un concepto relativamente recente, non foi sempre igual, senón que ven evolucionando ao longo da historia, e aínda hoxe resulta difícil de delimitar, non é un concepto asentado e cun significado claro. Como digo, o concepto de paisaxe é un concepto moderno. máis alá da capacidade que temos cada persoa, cada individuo de contemplar o mundo que nos arrodea, de apreciar beleza nel e de experimentar placer nesa contemplación, o concepto de paisaxe aparece únicamente cando esa maneira inicialmente individual ou persoal de contemplar o contorno entra a formar parte da cultura dun pobo. É dicir, cando esa forma de mirar que podemos chamar sensibilidade paisaxística incorpórase o xeito habitual de relacionarse unha sociedade coa súa contorna. Na cultura occidental, isto non acontece até a Idade Moderna, concretamente até finais do século XVIII e, nomeadamente, no século XIX como movemento romántico. O xurdimento na nosa cultura desto que denominei sensibilidade paisaxística obedece á aparición de novas formas de percibir e de comprender o espazo e empeza a conformarse en dous ámbitos distintos, o ámbito artístico e o ámbito científico. Estas dúas novas perspectivas de achegarse á natureza que aparecen na época romántica, a artística máis a científica, reflíctenas moi gráficamente, por eso puxen esta diapositiva, Pedro Urquijo e Narciso Barrera con estas palabras. Ante el paisaje, el sujeto romántico contempla, siente e imagina, pero también observa, piensa y razona. No ámbito artístico, durante o romanticismo, o medio físico deixa de verse únicamente como lugar onde se desenvolven as actividades humanas para converterse no tema central da obra de arte. Tanto na pintura, na que abundan as representacións de paisaxes, aquí temos dous exemplos, como na literatura, onde empeza a estenderse a literatura de viaxes, con descripción de paisaxes. Como reacción ao racionalismo propio da Ilustración, no romanticismo predomina unha visión poética e idealizada da realidade. O mundo percíbese sensorialmente cargado de subxectividade. Por outra parte, os nacionalismos que xorden nestes momentos exaltan a paisaxe como unha forma de saltaren tamén os valores dos territorios cos que se identifican. A paisaxe empeza neste momento a ser obxecto de consumo social por parte das elites culturais e sociais. No ámbito científico, hai que destacar que a finais do século XIX empezouse a estudar a natureza desde unha perspectiva científica. Os estudos desenvolvidos polos naturalistas nestes tempos dan lugar ao nacemento da xeografía como disciplina científica dedicada ao estudo da natureza. E foi precisamente neste eido da xeografía onde se acuñou por primeira vez o termo paisaxe. O primeiro en dotar de metodoloxía científica o estudo da natureza foi o naturalista alemán Alexander von Humboldt. Aquí temos dúas ilustracións del. Os seus traballos superaron a mera descripción dos fenómenos naturais para ocupárense de observar e despois sistematizar os datos. Foi el, ademais, o primeiro que diferenciou os conceptos de natureza e de paisaxe, entendendo que o paisaxe era o produto do entramado de relacións sociais e culturais que actúan sobre a natureza e que producen unha modificación fisiográfica no territorio. Ao longo xa do século XX,
defendéronse dúas concepcións distintas de paisaxe. A primeira, a concepción naturalista, que concibe que entende a paisaxe como un espazo natural libre da intervención humana e que predomina durante a primeira metade do século XX. A segunda concepción, a concepción cultural, concibe a paisaxe como resultado da interacción entre o home e a natureza. É unha concepción que xorde principalmente despois da Segunda Guerra Mundial e que se vai impoñendo ao longo da segunda metade do século XX. Temos aquí, quixen representar aquí o que sería unha paisaxe natural dentro do de natural que pode haber nunha cultura como a occidental, nun territorio como europeo, é unha paisaxe cultural resultado da intervención humana sobre a natureza. Finalmente, desde finais do século XX, xa decididamente no século XXI, o concepto de paisaxe incorporóuselle un elemento novo de carácter subxectivo fronte ás dúas concepcións anteriores, tanto a naturalista como a culturalista, que concebían a paisaxe como unha realidade física, como unha realidade obxectiva, un espazo físico territorial. A finais do século XX, empézase a defender un concepto de paisaxe no que cobra protagonismo un elemento subxectivo que é a percepción. A percepción sería o vehículo que transforma unha realidade física en paisaxe. Dise así que a paisaxe é unha elaboración mental que realizamos os seres humanos a través do fenómeno da cultura. É, por unha parte, un tanxible xeográfico, pero é tamén a súa representación intanxible composta polas lecturas subxectivas que atribúen a esa realidade física significados de diversa índole. Significados estéticos, vivenciais, identitarios, simbólicos. O proceso de percepción estaría integrado pola observación da realidade, a interpretación da realidade observada e a asignación dun valor a esa realidade. Polo tanto, nesta concepción, a noción de paisaxe estaría integrada por un elemento obxectivo, que é unha realidade física, e un elemento subxectivo, que é a percepción desa realidade física a través da observación, a interpretación e a valoración ou asignación dun valor á realidade. Por outra parte, esta asignación de valor converte a paisaxe nun recurso, entendendo como recurso unha fonte de beneficios de diversa índole, tanto materiais como inmateriais. Ata aquí un brevísimo relato da evolución do concepto común de paisaxe. Voume referir agora á recepción deste concepto no dereito, é dicir, o proceso a través do cal a paisaxe pasa de ser obxecto de estudo por diversas disciplinas científicas a recoñecérselle tamén unha dimensión xurídica, é dicir, a converterse nun concepto relevante para o dereito e que debe ser obxecto de regulación xurídica. Efectivamente, aínda que, como vimos, a paisaxe xa estaba presente tanto nas ciencias como nas artes, pasou inadvertida para o dereito ata que, como indiquei ao principio desta intervención, a nosa contorna empezou a sufrir alteracións graves e aceleradas causadas polas actividades humanas. Este tipo de alteracións, como tamén dixen, xerou un fenómeno de sensibilización social e a sociedade empezou a valorar a calidade da nosa contorna, a ser consciente da súa dimensión económica, ambiental, cultural e social, a ser consciente do seu impacto no benestar e na calidade de vida, e a ser consciente tamén de que é un recurso que se esgota, que se destrúe por determinadas accións humanas máis ou menos irreversibles. Cando esta sensibilidade social acada un certo nivel, acada un determinado grau, empézase a sentir a necesidade de tutela xurídica e aparece a demanda de protección polo dereito. E así é como a paisaxe se converte nun concepto que interesa ao dereito e que debe ser obxecto de regulación xurídica, o que non aconteceu ata o século XX. Na evolución do concepto xurídico de paisaxe podemos distinguir varias etapas máis ou menos correlativas cas que expuxen até agora en relación coa evolución do concepto común de paisaxe. Na primeira metade do século XX
O que se protexeu legalmente, o que foi destinatario dunha tutela, dunha protección legal, foi a dimensión estética da paisaxe. Nesta etapa, o dereito reflicte unha concepción esteticista que limitaba o concepto de paisaxe a aqueles territorios que posuísen unhas características consideradas excepcionais desde o punto de vista histórico, natural ou estético. Só se lle asignaba a denominación de paisaxe a este tipo de territorios considerados excepcionais. E, coherentemente, a protección xurídica limitábase tamén a estes territorios porque se consideraba que había que salvagardar os seus valores extraordinarios. A esta concepción responde un sistema de protección mediante a delimitación de coutos pechados ou reservas aos que se procura illar da actividade humana transformadora para preservar as súas características. Aparecen así as figuras de Parque Nacional, Espazo Natural e outros semellantes, dos cales a primeira manifestación da historia foi o Parque Nacional de Yellowstone. Tamén pode citarse como exemplo desta concepción o artigo 45.2 da Constitución Española da Segunda República, que establecía que el Estado protegerá también los lugares notables por su belleza natural o por su reconocido valor artístico e histórico. A partir da Segunda Guerra Mundial, empézaselle a asignar a paisaxe un valor patrimonial, é dicir, a paisaxe empeza a considerarse como un patrimonio. E a esta concepción responde a Convención da UNESCO de 1972 sobre o patrimonio mundial, cultural e natural. Aínda que non se fala expresamente de paisaxe na Convención, sí que é a primeira vez que xunto cos bens e os conxuntos de bens se atribúe o concepto de patrimonio aos espazos ou zonas. Recoñécese a existencia dun patrimonio espacial ou territorial. Así, dentro do patrimonio natural, fálase das zonas naturais que teñan un valor universal excepcional desde o punto de vista da ciencia, da conservación ou da beleza natural, e tamén dentro do patrimonio cultural se inclúen os lugares definidos como, entre outras, zonas que teñan un valor universal excepcional. Es decir, empeza a falarse das zonas como patrimonio. De todos os xeitos, aínda, como podemos ver, se utiliza unha concepción estática que se construe sobre un valor que se debe salvagardar ou preservar dos cambios. Ademais, o patrimonio cultural e o patrimonio natural considéranse dúas categorías diferentes. A partir da década dos 60, xa no século XX, comeza a superarse esta concepción estática de paisaxe e as paisaxes protexidas empezan a concibirse como territorios vividos, habitados, que, polo tanto, experimentan modificacións. Ábrese paso así unha concepción dinámica da paisaxe, entendida esta como unha realidade en continua transformación. A paisaxe, polo tanto, empeza a concibirse como, primeiro, unha realidade dinámica, en continua transformación, e, segundo, unha realidade complexa, conformada por elementos tanto naturais como tanto materiais, naturais e culturais, como inmateriais, tanxibles e intanxibles. Empezan así a xustapoñerse as tipoloxías de patrimonio natural e patrimonio cultural. No ano 1992, como resultado deste novo enfoque, a Convención, o Comité do Patrimonio Mundial, que elabora as directrices prácticas para a aplicación da Convención da UNESCO, introduciu por primeira vez o concepto de paisaxe cultural, entendido como ben que representa a obra conxunta do home e da natureza. E afirma que comprenden unha gran variedade de manifestacións da interacción entre a humanidade e o seu contorno cultural. Gustaríame aquí destacar, esta é unha transcripción das directrices da UNESCO, o que na presentación dixo o presidente da Real Academia. A íntima relación que existe entre o contorno, entre o territorio, entre a paisaxe e as técnicas de utilización viable das terras, a conservación dos valores naturais do contorno e dos valores culturais das sociedades que o habitan.
A finais do século XX incorpórase unha nova perspectiva. Vemos que se trata dun concepto en constante evolución, estamos falando no último século. Incorpórase unha nova perspectiva que é a da planificación territorial. Dado que a paisaxe é un espazo complexo no que conflúen un conxunto de elementos diversos, tanto naturais como artificiais, empeza a considerarse que todos estes elementos teñen que ser obxecto dunha integración axeitada. Xa non só se pensa en protexer determinadas áreas delimitadas, senón que para calquera territorio se considera necesario que a confluencia e interacción de todos os elementos que están presentes sexa obxecto de planificación. Apréciase, en definitiva, a necesidade de ordenar os usos do territorio e de procurar a armonía e a adecuada integración de todos os elementos que conforman o contorno. Esta nova perspectiva de integración de elementos diversos é a que empeza a marcar o camiño cara a un concepto xurídico de paisaxe como tal, concepto autónomo de paisaxe. De todos os xeitos, aínda non podemos falar dunha categoría autónoma, nin tampouco dunha regulación que verse sobre a categoría paisaxe, sino de regulacións fragmentarias que teñen por obxecto os diversos elementos que compoñen a paisaxe. Por último, a etapa máis recente desta evolución xurídica, xa propia destes últimos anos, responde a unha concepción social da paisaxe. No tratamento xurídico de paisaxe xa non só se toma en consideración a realidade obxectiva, o territorio e máis o que hai nel, senón tamén, e moi especialmente, a relación sensible que establecen as persoas con ese territorio. O valor que ese territorio ten para a cidadanía que o percibe e a función que ten como sistema referencial, simbólico, identitario, sentimental, etc. Empeza a entenderse a paisaxe como o marco de vida das persoas que o habitan. Este é o Monte Pindo, nunha fotografía de principios do século XX. 5 minutos, vale. Vou ter que acelerar moito. Bueno, a finalidade do dereito, desde este punto de vista, xa non é protexer un espazo determinado, senón protexer a necesidade das persoas, a necesidade que teñen as persoas de estableceren unha relación sensible cun territorio, de beneficiárense desa relación e de participaren na determinación das características formales dos lugares que habitan ou frecuentan. Esta é unha frase que a min me gusta moito de Ricardo Priore, que é o secretario do Convenio da Paisaxe do Convenio de Europa, do Consello de Europa, perdón. Polo tanto, hoxe en día enténdese que todos os territorios constitúen o marco de vida dunha poboación, todos teñen, polo tanto, unha dimensión paisaxística que interesa ao conxunto dos seus habitantes e todos teñen que ser obxecto de protección. Todos os cidadáns, en definitiva, teñen dereito a unha paisaxe de calidade, aínda que os territorios nos que habitan non teñan unhas características excepcionais. A paisaxe tense que recoñecer como un recurso colectivo e como unha parte esencial do patrimonio de todos. E este é o enfoque que toma en consideración o instrumento xurídico fundamental con que contamos hoxe en día en materia de regulación de paisaxe, que é o Convenio Europeo da Paisaxe do Consello de Europa do ano 2000, ratificado por España no ano 2007. Bueno, vou prescindir dos principios que inspiran este convenio, porque responden basicamente ao que remato de dicir, e obviamente o tempo non me dá para isto, e gustaríame rematar dicindo que o último grito en concepción xurídica da paisaxe é o enfoque que considera non só a paisaxe como obxecto do dereito, non só a relación dos homes ca súa contorna, do ser humano coa súa contorna como obxecto do dereito, sino a existencia dun dereito subxectivo por parte das persoas á paisaxe. En que se concreta este dereito subxectivo á paisaxe? Nun dereito en exixir aos poderes públicos a protección dos valores inmateriais que subxacen na relación entre os individuos e as sociedades e a súa contorna. Bueno, vou prescindir tamén da natureza xurídica da paisaxe
E si me gustaría destacar en este punto que a xurisprudencia do Tribunal Europeo de Dereitos Humanos está en liña con este enfoque. Contamos xa con 5 ou 6 sentencias que consideran a paisaxe como un interese xurídico colectivo, non tanto como un ben, como un patrimonio, como un obxecto do dereito, sino como un interese xurídico, e abrindo camiño mesmo á súa consideración como un dereito subxectivo. Entende o Consello de Europa que este interese xurídico colectivo que é a paisaxe comporta determinados deberes xurídicos de protección por parte dos poderes públicos e pode supoñer tamén a limitación de dereitos e intereses dos particulares. Convenio Europeo. Ben, pensaba falarvos un pouquiño dos principios e as obrigas que establece o convenio do Consello de Europa, pero, bueno, pois moi rapidamente, porque eu creo que son ideas moi interesantes. O Convenio de Florencia, que así é como se chama o Convenio do Consello de Europa sobre a paisaxe, porque ali é onde se asinou, introduce principios moi interesantes. En primeiro lugar, que a paisaxe é un elemento clave do benestar individual e social, e que a súa protección, xestión e ordenación implica dereitos e responsabilidades para todos os poderes públicos e cidadanía. Segundo, que existe unha relación entre paisaxe e desenvolvemento sustentable. Volvemos á idea que comentaba antes. Recoñécese a relación entre os factores naturais ou ambientais e os factores sociais, políticos e económicos. Destácase que a paisaxe contribúe a formar a identidade territorial e é unha compoñente fundamental do patrimonio dos povos. Establece tamén que a poboación é un elemento central de referencia na regulación da paisaxe. Hai que introducir, regular, contemplar o papel activo dos cidadáns na toma de decisións que afecten as paisaxes e a súa participación na planificación do territorio. E, ademais, last but not least, ademais de ser un ben de interese xeral nos ámbitos cultural, ecolóxico, medioambiental e social, o convenio destaca que a paisaxe é tamén un recurso favorable para a actividade económica. Consecuencia desto, o Convenio de Europa establece unha serie de obrigas para os Estados. Obriga de recoñecer xurídicamente a paisaxe, é dicir, de introducir nos ordenamentos xurídicos o concepto de paisaxe. Obriga de integrar as paisaxes en todas as políticas sectoriais, ordenación territorial, urbanística, cultural, medioambiental, agrícola, económica, etc., calquera que poida ter impacto na paisaxe. Obriga de establecer procedementos para a participación pública. Obriga de adoptar medidas de sensibilización da sociedade e tamén das autoridades públicas. E obriga de identificar e cualificar as paisaxes propias, analizar as súas características e facer seguimento da súa transformación. Bueno, estes principios foron positivizados no noso dereito, tanto a nivel estatal, pero especialmente a nivel autonómico. En Galicia hai unha lei de protección da paisaxe, e eu diría que agora a asignatura pendente é a aplicación destas normas de dereito positivo que incorporan todos estes principios e obrigas dos que falei, pero sin que ninguén creo que nos demos moita conta de que están incorporadas. Bueno, nada máis, moitas grazas. Ben, pois moitas grazas, Consuelo. Apréndese moitísimo nestas sesións. Eu, por exemplo, non sospeitaba que houvese unha lei de protección da paisaxe en Galicia. Xa digo, sempre se aprende. Entón, agora ten a palabra Alba Nogueira e despois teremos un pouquiño de tempo para un pequeno diálogo ou preguntas. Alba, ben, bueno, boa tarde. En primeiro lugar, agradecer o convite a miña casa, porque
sou académica correspondente da Real Academia, entón, no fondo, é un cachiño así o sitio a donde pertenzo tamén. E eu quería empezar facendo unha unión con cousas que dixeron tanto Marilar como Chelo nas súas intervencións, e que efectivamente nos estudios de lingua e nos estudios de medio ambiente un pouco a idea esa de defensa da diversidade é un elemento de conexión. Entonces é unha cuestión que un pouco os enfoques académicos que hai para os estudos, sobre todo no caso das linguas minorizadas como a nosa, pois falan da cuestión de defensa da diversidade e unha liña de pensamento que conecta moito co pensamento no ámbito ambiental. E tamén coa intervención de Chelo quería facer unha reflexión inicial que probablemente para os non xuristas é necesaria, e é sobre para que sirve o dereito. É unha cousa que empezo moitas veces incluso as clases na facultade. O dereito é unha ciencia social que sirve para traducir conflitos colectivos, para darlle solución a conflitos colectivos, pero para iso ten que haber os conflitos ou a percepción social de que algo é problemático. Entón, non hai dereito naqueles ámbitos onde a sociedade non percibe que ten elementos de confrontación e pode ser nos ámbitos privados ou públicos, mentras entendía que nas relacións de parella pois era normal que houbera relacións de dominación, pois non había reglas para resolver esas situacións ou as separacións ou a violencia, e ou conflitos tecnolóxicos. Mentres non podes manexar científicamente, por exemplo, non podes operar con células nais, pois non hai dereito para resolver os problemas ou os dilemas tamén xurídicos que ten operar en contornas tecnolóxicas científicas máis avanzadas. E no ámbito do medio ambiente iso vese claramente así. Os romanos tiñan normas de xestión das augas, pero eran normas basicamente cunha finalidade non ambiental, senón de non morrer de tifus, de non, digamos, prexudicar a saúde humana. Entón, realmente podemos falar de que hai dereito ambiental desde o momento en que o dereito percibe que o medio ambiente é problemático, que empeza a haber recursos naturais que se esgotan, que hai niveis de contaminación severos que son insoportables e que hai que darlle resposta a isto. É dicir, a idea dun ordenamento xurídico para arreglar os problemas que se ve que ocasiona ao déficit de recursos, a contaminación, etc. E isto enlaza moi ben co que acaba de contar Chelo, porque, efectivamente, casi, incluso moita xente diría, o dereito ambiental nace cando empezamos a crear parques naturais, pero que se crean con outro espírito, co espírito ese romántico de ter un sitio de evasión e tal, pero non tanto coa idea de preservar espazos que son necesarios para a protección da vida, dos ecosistemas, etc. Entón, desde esa idea, era desde a que quería formular eu a intervención de que fai o dereito hoxe para o medio ambiente, en que situación está, que para min é un punto de encrucillada, no sentido de que, dado que para ter normas temos que ter antes movilización social e presión aos poderes para que algo se faga, e a continuación consigues que os gobernantes actúen, e iso pasa así en todos estes ámbitos que citaba antes, e despois nacen as normas que evidentemente responden ao peso que ten na sociedade político cada idea. Estamos nun momento de cambio. Estamos nun momento onde vemos que o que foi, incluso hai un par de anos anunciaba así o comisario de Medio Ambiente da Unión Europea, dice, os días de gloria onde nos reclamaban polas rúas medidas de acción climática acabaron. E iso é o que certifican os responsables europeos, que xa non hai na sociedade unha demanda social maioritaria para que o dereito siga avanzando en temas ambientais. E desde a miña perspectiva, levo traballando moitos anos
sobre todo en temas de dereito europeo ambiental, que no caso español e a maior parte das normas que temos son desa procedencia de normas europeas, temos poucas cousas onde fóramos innovadores, basicamente somos importadores de normas ambientais europeas. Hai un xiro claro, un cambio de forza nas políticas ambientais europeas e hai un cambio claro no escenario global. Xa se viu desde hai unha década no sentido de que as políticas ambientais empezaron a ceder paso a ser políticas fundamentalmente enerxéticas. E é certo que para a transición climática fai falta unha transición enerxética, pero cada vez ten menos peso as normas de contido ambiental e teñen máis peso na xenda europea a xenda enerxética moito máis que a xenda ambiental. E unha boa parte do esforzo da Unión Europea nos últimos anos é retoques de normas que xa viñan de atrás, pero non novas iniciativas que nos leven máis cara adiante, que avancen en ambición. E isto, desde o momento en que Trump chega ao goberno de Estados Unidos, é moito máis visible. É dicir, a idea de que xa estaba vendo un pequeno viro no ámbito da Unión Europea é moito máis claro desde o momento en que no escenario global empezan a ter peso movimentos de extrema dereita e cuestionadores das verdades científicas en relación co clima e incluso no caso agresivamente contrarios a moitas das cuestións que formaban parte un pouco do ADN das políticas ambientais e climáticas ata aí ben pouco. Eses cambios, aparentemente, a bella Europa máis centrada e menos imbuída desas forzas, xa non está nese plano. Nos últimos tempos, e con este mismo ano, a Unión Europea botou para atrás varias iniciativas que levaban na xenda europea na liña de ir máis alá. Por exemplo, había un texto normativo en discusión para que as empresas non puderan facer o que se chama blanqueado verde, o greenwashing. Ese texto abandonouse por parte da Unión Europea. A presión corporativa, a presión das empresas, fixo que a Unión Europea renuncie a sacar eso, que era un documento, digamos, unha norma que estaba na xenda europea desde hai varios anos. Entón, no mes de febreiro, a Unión Europea sacou unha cousa que lle chamo paquete ómnibus para simplificar a burocracia. Curiosamente, todas as medidas do paquete ómnibus son revisión de normas ambientais. Quitar controis ambientais, suprimir trámites, autorizacións e tal ambientais. Entón, como se a simplificación non houbera moitos ámbitos do ordenamento xurídico onde fora necesaria. Entón, é bastante significativo que cando pos o foco en decir vamos a facer as cousas máis fáciles, o único que estorba son as normas que lle poñen unha certa cinto ás empresas no ámbito do medio ambiente. Entón, a miña intervención quería vir na liña deso, é dicir, que temos que pensar que estamos nun contexto que está en cambio, que estamos xusto nun momento de cambio e que eso imos velo plasmado a nivel interno, porque na medida en que España é un Estado fortemente debedor das políticas europeas ambientais, na medida en que eso vaya cara atrás, aquí non hai normalmente, digamos, non é un Estado que fora especialmente innovador ou cabeceira ou tractor de cambios nese ámbito. Mesmo no plano das comunidades autónomas, que teñen unhas competencias ambientais relativamente amplas, eso tamén se está percibindo. É dicir, que está deixando de haber, incluso en comunidades autónomas que sempre foran un pouco por diante, como é o caso de Cataluña, como é o caso de Navarra, notase que o tempo é outro, vale? E que eso non está aquí. Baixando así para non facer unha intervención excesivamente longa e deixar tempo para os outros compañeiros e despois para o debate. No caso de Galicia, Galicia nunca foi a primeira da clase. Tampouco nos vamos a enganar. Temos un ordenamento ambiental bastante pobre,
no sentido de que nunca foi un tema especialmente relevante na axenda do goberno e que sempre tuvo casi maiorías parlamentarias, polo tanto, as normas que chegaron ao Parlamento son un pouco aquelas que o goberno entende necesarias, e eu creo que poderíamos calificar que as normas que temos ambientais, esa lei da paisaxe, como a anunciada lei do clima, etc., normalmente son normas para a galería. Son normas que sirven para dar unha roda de prensa, para abrir unha cabeceira dun telexornal, para dar un pouco de xogo de debate político mentras pasan o debate parlamentario, pero son o que, isto son palabras de xuristas, pero vou intentar explicar, son normas que non son prescriptivas. E que significa? Que son programáticas, chamámoslle normalmente. Que son normas que, basicamente, o que din, e aquí temos algo parecido que a nosa lei de normalización lingüística, claro, que no seu momento, e esta é a diferencia, a lei de normalización lingüística é do ano 83 e abre un proceso no momento casi dos albores do autogoberno. Entón, poderíamos pensar que é sensato que haxe unha norma que di se fomentará tal, non? Fomentarase non sei que, procurarase que, porque non tiñamos xente alfabetizada en galego nas escolas, tal. Claro, si en 2025 que estamos, levamos unha lei ao Parlamento de Galicia que en normalización lingüística dixera promoveremos nas escolas que a xente saia formada en galego e en castelán, diríamos, ois, aquí faltame algo, como imos promoverlo? Cales son as medidas? Cales son os obxectivos? Como imos, entón, un pouco máis de chicha, de densidade normativa? Que sucede nas normas ambientais en Galicia? Que normalmente están carentes de chicha. A chicha normativa, o sea, basicamente, pois din, lei da paisaxe, temos que ter planificación da paisaxe, creamos un observatorio da paisaxe, eso sería o tipo de tal. Pero despois, o observatorio non se pon en marcha, moitas veces, a planificación adíase sine die, temos unha boa parte dos espacios naturais protegidos, por exemplo, sin instrumentos de xestión, entón ti declaras o parque, pois lle o diploma na porta, non? Isto é un parque natural. Non hai ningunha medida de xestión aprobada para ese parque, para ver como faz que ese ecosistema este salvagardado. E pasa isto, pero pasa en todos os planos da actividade ambiental, no medio ambiente industrial, en moitos outros ámbitos. Entón, ese é o que falta aquí, é dicir, falta o desenvolvemento dese entramado normativo que é un entramado moi pobre. Non pasa só o medio ambiente. Isto, si hai unha lei que é espectacular de ler, que é a lei en relación co impulso demográfico, creo que se chama así, lei de impulso demográfico, ten casi 50 artigos, e basicamente nos insta a ter fillos, pero realmente, cando acabas a lei, dis, cales son as medidas concretas que hai aquí? Nada. Entón, son cascas, máis que nada. E iso é o que pasa bastante nas normas medio ambiente. E en coincidencia con iso, tamén hai unha dinámica desde hai moitos anos moi manifesta no sector enerxético, no sector eólico, de minas, nos ámbitos problemáticos que tuveron máis contestación social, é que un pouco pola porta de atrás, pola vía das leis de orzamentos, das leis de acompañamento de orzamentos cada ano, ou de metelas noutros proxectos normativos, se modifica compulsivamente as normas de autorización de actividades problemáticas na contorna, no medio ambiente, na paisaxe, para poñer unha alfombra vermella aos proxectos e que non teñan un excesivo control ambiental. E aquí vamos a decir unha cousa, digamos, clara. Eu creo que é necesario para unha transición climática promover as renovables. Agora ben, para iso temos que facer os pasos previos. Ten que haber unha planificación que non existe en paisaxe, non existe en eólicos, non existe en moitos outros ámbitos, e ten que haber un control ambiental dos proxectos, porque ainda que con carácter xeral debamos ter máis parques eólicos, pois o mellor sitio para ter un parque eólico non é un espacio natural protegido. Ou hai formas de implantar os parques eólicos. Dinamarca é un país que é punteiro no uso de enerxías renovables e non se fan presentes no territorio porque teñen
un uso, digamos, fan muiños de ventos máis aillados. Entón, é unha cuestión como moito menos concentrada que o aquí, é dicir, que temos que ter un modelo para iso. Entón, o problema que hai, e que eu viña a decir a boa nova ou mala nova, é que estamos nun momento de contexto e nós xa non partimos dunha situación especialmente favorable no que a protección ambiental se refire. Entón, neste contexto de cambio mundial, pois a situación de partida que temos é algo que non nos axuda. Nada máis. Moitas gracias. A ver, podemos ter agora pois uns 10 minutos ou así e despois non quita que despois da segunda mesa pode haber cousas que se relacionen entre unha e outra. Entón, pois a ver se tendes algo. A ver, Celia. Aproveito para decir que Celia Pereira, que o tiña que decir despois, é a secretaria do Grupo de Pensamento e Ensaio e agradeceselle moitísimo a presenza porque eu sei que a xente que traballa polas tardes ten problemas e dous, que vir de Ourense pois non é tan fácil. E representa a sociedade civil, que vos podedes pensar que en Ourense con esa alcaldía pois non hai, pero sí que hai, e Celia aproba. Hola, moitas grazas, Marilar. Entre as cousas boas que ten vir desde Ourense é que xe dá tempo a reflexionar moito sobre a paisaxe e sobre moitas outras cuestións. E neste momento da inmediatez e que temos tan pouco tempo para pensar, pois hai que sempre sacar o positivo. Dito iso, nada, moi interesante esas charlas, pero eu teño unha pregunta moi concreta para Consuelo e é cal ou cales son as garantías concretas do exercicio dese dereito subxectivo á paisaxe? Bueno, en primeiro lugar, quizáis é moi aventurado dicir hoxe en día que está consagrado un dereito subxectivo á paisaxe, a nivel de dereito positivo. Dereito positivo son as normas que temos, pero en calquera caso sí que debería haber sí que está positivizado o deber de protección da paisaxe a través de tomalo en consideración en todas as políticas sectoriais, como dixen. Calquera actuación que vai a ter un impacto no territorio debería tomar en consideración o impacto paisaxístico. E interésame moito recalcar que a paisaxe non é as montañas rocosas, os Alpes nevados, a paisaxe é o noso marco de vida, o noso contorno, o que vemos, o que nos rodea, onde vivimos. Hai paisaxes máis singulares, hai paisaxes mesmo que están moi degradadas, pero todas teñen que ser tomadas en consideración a hora de implementar políticas públicas. A Lei de Protección da Paisaxe incorpora a regulación do Convenio de Florencia do Consello de Europa. Ti vas lendo os artigos e todo isto que dixen está consagrado na lei. Hai que planificar, hai que facer un seguimento, hai que dar intervención á poboación, pero son ese tipo de normas que é moi fácil burlar, que é moi fácil saltar por riba delas con meros formalismos. Entón, bueno, por eso dicía antes Marilar que o meu discurso de ingreso na Academia Galega de Xurisprudencia fora sobre a lingua e remataba, facía un pouco a mesma consideración. As normas nun contexto de inaplicación práctica consentida non valen para nada. Entonces, bueno, pois isto é
un paripé, por dicilo de alguna maneira. É fácil facer o paripé nestas cousas, é fácil. E como hai que recoñecer que a demanda social concéntrase probablemente nunhas elites culturais ou na xente máis comprometida ou en certos... non é quizáis unha demanda social absolutamente xeralizada ou superintensa, porque a xente, a hora da verdade, pois dá prioridade a outro tipo de cousas, pois tampouco os poderes públicos se ven ca presión ou co alento na nuca para respetar este tipo de previsións. Entón, garantías hai moitas. Ti les a Lei Galega de Protección da Paisaxe bueno, pensarías que o valor paisaxe no sentido que lle dei antes, o valor entorno no que se desenvolve a vida humana, bueno, pois ten que estar moi presente no desenvolvemento das actuacións administrativas, pero, bueno, o certo é que, bueno, por desgracia non é así na práctica, non é fácil saltar con formalidades por riba deste tipo de exixencias, por desgracia. Enrique Montaúdo. Moitas grazas, que estamos aprendendo moito, moi interesante. Hai tantos paralelismos cando falades de temas de medio ambiente, paisaxe, tema de lingua. Unha das cousas que me intriga a min é, volvemos a aparecer o paralelo do convenio europeo, do Consello de Europa, bla, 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 os leigos ou leigas preguntámonos cal é exactamente o estatuto xurídico dunha Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias igual a Convenio Europeo para a Protección da Paisaxe. Ese tipo de normas titúlanos as persoas ou a entidades, a academia, por exemplo, para adotar algún tipo de acción xurídica, defensa efectiva das cousas que aí supostamente se protexen. Imos ver. Aí hai dous planos, o ser, o deber ser e o ser, non? O deber ser aos convenios que ratifica o Reino de España son a todos os efectos normas con rango de lei, ademais unhas normas blindadas no sentido de que non son reformables internamente. Entón, o lesifica é que está convencido de que lle convén, que lle interesa ratificar ese convenio e que foi o que pasou ca Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias, que só se abstiveron 2 deputados no mandato de Aznar, é dicir, votaron 348 deputados a favor de ratificala, que tiña uns compromisos como a inmersión lingüística no ensino. Que sucede? Que ese compromiso debería traducirse a continuación en tomar as medidas para a inmersión, que é o que nos leva dicindo o Comité de Expertos cada vez que avalía a carta, ven nos dicindo que estamos incumplindo a carta. Entón, se sigues incumplindo, o normal sería o que se chama denunciar o tratado e dicir, se non o vou cumplir, marcho. Non? Pero tampouco facemos. Que sucede aí? O ser que hai os órganos xurisdicionais e o Tribunal Constitucional teñen unha certa posición de análisis do que os compromete nas súas interpretacións ao dereito internacional, que son, por así decirlo, digamos, como que non queren atarse as mans con normas que pertencen ao noso ordenamento xurídico. E habitualmente nas sentencias do Tribunal Constitucional dinos que, bueno, que poden servir para ver por onde van os tiros, pero que a xurisprudencia constitucional non está comprometida polo que di convenios en vigor en España. Entón, isto que é unha anomalía da nosa xurisprudencia constitucional, que pasa no tema de lingua, pero pasa noutros convenios, é algo que temos aí. É dicir, que temos un Tribunal Constitucional que quere ser un lobo solitario e non verse comprometido por unha interpretación do ordenamento xurídico no seu conxunto que inclúe as normas internacionais que España ratifica. Entón, É que outra das cuestións que se denuncia sistemáticamente é a Lei Orgánica de Poder Judicial. Que casualidade. Xusto no caso da Carta Europea, a Lei Orgánica de Poder Judicial e o feito de que os tribunais están incumprindo de forma sistemática os compromisos da Carta. Pero tampouco eu quería leválo para o tema lingüístico, era simplemente por analoxía, non, con este tipo de...
engadindo o que dixo Alba, que suscribo totalmente, un convenio internacional suscrito por España é unha lei a todos os efectos. Que pasa? Que este tipo de convenios hai que recoñecer que teñen un contido directamente obrigatorio pequeno. Optan en xeral polo soft law. Eu deixo nas mans dos estados, de cada estado asinante do convenio, o xeito de desenvolver isto, os tempos, os instrumentos concretos. Entón, é unha técnica normativa que, por un lado, propicia os consensos á hora de asinar os instrumentos internacionais, porque os estados non se ven tan atados de pés e mans, pero teñen como contrapartida que a hora da verdade, a hora de traducirse en mandatos xurídico-positivos máis concretos e máis tal, pois é difícil invocar a vinculación destes convenios, porque os convenios deixan o espazo moi aberto para que os estados, xa digo, é unha técnica normativa moi típica do dereito internacional. Eu que estou en grupos de traballo en Estrasburgo, vexo como son os debates e ao final, claro, a maneira de chegar a un acordo é, bueno, pois nin para ti nin para min, e, bueno, pois poñemos o marco e logo xa iremos vendo. Claro, isto logo a hora de ir a un tribunal e dicir, mire, é que o artigo tal, apartado tal, exixe isto, pois non o tes, esa é a realidade. Tes un marco amplo que... Entón, bueno. Ben, e a última palabra desta rolda é Ana Boullón. Ben, grazas as dúas polas vosas intervencións, que efectivamente aprendemos moito. Eu quería facer unha pregunta sobre a onomástica. Sei que as dúas sodes sensibles a ese tema, non só sensibles, sino que tedes coñecementos desde esta perspectiva xurídica sobre iso. Cando ti falabas da lei de paisaxe, pois preguntábame se había algún tipo de recoñecemento da toponimia, porque a toponimia son os nomes da paisaxe. Sei que está recoñecida a toponimia na Lei de Patrimonio Material, por certo, por iniciativa da nosa academia. Era unha lei que estaba pensada para proteger os touros, pero ao final foi para outras cousas. Pero creo que nunha lei de paisaxe debería figurar nalgún momento, porque si ben a toponimia maior está regulada no nomenclator dunha determinada forma, a microtoponimia, esta que agora se veu tan afectada polos incendios, pero antes tamén polos encoros, pola plantación masiva de eucaliptos que fixo desaparecer os antigos marcos, etc., etc., a microtoponimia non está, que eu saiba, recoñecida máis que vagamente no patrimonio material, e dame a impresión de que nunha lei de paisaxe, sobre todo en Galicia, debería ter un recoñecemento explícito. Entón, quería preguntarvos se hai algo diso. Penso que non. Sen poñer a man no lume, porque non estou 100% segura, non. Penso que non, penso que non. Pero, bueno, douche toda a razón, aparte de felicitarche, Ana, polas xornadas que facedes todos os anos, que penso que sensibilizan sobre un tema que é importantísimo para... Bueno, para a identidade das comunidades nosas, forma parte da nosa cultura, bueno, é clave na relación do galego co territorio, como nomea os lugares, como todo forma parte do mesmo, non? Desa relación sensible do ser humano, da persoa, co seu entorno, que unha das manifestacións que ten é poñerlle nome, que ademais adoita responder a unhas determinadas características físicas, entón, bueno, todo forma parte do mesmo, pero contestando xa de xeito concreto a túa pregunta, eu penso que non está recoñecido como unha parte dese marco de vida, digamos, que é a paisaxe, os nomes dos lugares. Penso que non, pero forma parte do tema do que estamos falando. Que non vivimos en territorios neutros, non vivimos en... Non desenvolvemento normativo, non sei se tería a vida. Tería a cuestión, tes razón en que é importante, porque se ao final chamarlle un sitio Fraga ou chamarlle auga pesada, está nos dicindo algo da paisaxe, non?
E hai outros lugares, un pouco ca idea esa de unha visión máis omnicomprensiva do territorio, da paisaxe. Mira, hai un par de anos ou 3, chamou a atención a lei francesa de protección do patrimonio, non sei exactamente patrimonio, non era inmaterial, pero algo así, rural. E era unha lei que o que quería protexer era o son da campá, das galiñas pola mañán, os cheiros rurais, frente aos urbanitas que chegaban aos sitios e dicían ai, pero como está tocando a igrexa ás 6 da mañán? E como o veciño sale co trator, tal? E en Santiago hai uns anos o Concello lle impuxeron a sanción a un gandeiro que levaba a pastar as súas vacas ás súas leiras porque atravesaba unha pista rural e a veciña de al lado dixo que decía que se lle manchaban os baixos do coche nunha pista rural con bosta. Entón, esa idea de que hai sitios onde protexer o patrimonio rural implica cheiros, sons, tal e cual, engarzaría bastante con esa idea, non? Os nomes dos sitios que identifican unha determinada composición topográfica, física, etc. Pero, por ahora, non está, que eu saiba, non está na normativa. Non, é iso que aparte da lei hai un regulamento, e hai un plan, e hai de todo. Bueno, xa moi breve, porque son consciente de que... Pero o que acaba de decir Alba é unha das ideas que introduce o Convenio Europeo, que a paisaxe non só é obxecto de contemplación, senón de percepción. Isto inclúe pois que o silencio pode ser un elemento clave dunha paisaxe, ou o cheiro, como di Alba, mirar a ría de Pontevedra cheirando a celulosa é un xeito de percibir a paisaxe pois moi condicionada negativamente. Entón, este enfoque, digamos, holístico, e por que falamos de percepción e non só de contemplación e de vista, forma parte, sí, do concepto que se vai abrindo camiño de paisaxe. Ben, pois moitas grazas de novo a Consuelo e Alba, e agora, para animarnos un pouco, pois vamos a escoitar a música de Falla Díaz. agradecerlle a Falla que por fin conseguimos cadrar porque está ocupadísima e que veña
a un acto da Academia, temos que agradecer ao Concello da Coruña que financia, axuda no financiamento desta actividade. Falla Díaz Novo é música, é cantante, historiadora de arte, moitísimas cousas e tamén digo o que todo mundo sabe, aínda que non estea na súa páxina web, pois que xa naceu, o sea, coa música, pois antes de botar os dentes, porque filla nada menos que de Tareixa Novo e de Moncho Díaz, non? De Fusan os ventos. Entón, digamos que aquí está a falla. Ela é fundadora dunha cantidade de grupos fantásticos nos que combina toda a parte da tradición co humor, que tamén temos humor no noso, como é de Vacas, e tamén un dos seus discos que ten que ver coa música tradicional, pero tamén cun toque feminista. E o seu último, ten varios discos, pero eu recomendo vos moitísimo o último, que é Alvela. Entón, pois, non sei se algunhas cousas que vai cantar hoxe, sí, son dese disco. Para min, unha das cousas máis impresionantes que vin facer foi o ano pasado na presentación dun libro de poemas de María Sánchez, que isto conecta esta xornada de hoxe coa primeira do grupo de pensamento e ensayo, porque María Sánchez é unha poeta cordobesa, pero que vive no Sabiñao. Entón pediulle a Falla que presentara. E entón chega Falla e di: é que eu non sei que vou facer, porque nunca presentei un libro, e non sei que vou facer, e non sei que vou dicir, e entón vou cantar. E entón, pois ali a capela, na libraría, cantou. Despois presentou o libro raramente. Entón, quero dicir que ten moitísimas facetas, pero é unha música maravillosa, e xa deixou-vos con ela. Llegando y andando,
chegando e andando, que así se gana a vida. E aunque me vou non me ausento, e aunque me vou non me ausento, aunque me vou de palabra, non me vou de pensamento. Moitísimas grazas. Bueno, vou cantar unha peciña máis así corta, despois xa facemos máis, non? Bueno, para que vaya así fluido e logo xa ao final, si temos ganas. Vou facer unha peza agora da zona de Fisterra, que lla recolleron meus pais a unha señora que se chamaba Trosa. Ela formaba parte da paisaxe porque estaba sempre sentada na porta da súa casa, da mesma forma que forman parte da paisaxe sonora, non? Pois, por exemplo, o río, algo que parece que nos queren roubar, non? Pero ese son do río, da auga limpa, querémolo para nós porque é noso. A min gustaba moito traballar tamén con estos sons do ambiente e da natureza. Bueno, quería traernos aí un trociño de Era do que sabemos, que como o son, claro. Vou cantar entón esta peza da Trosa. Eu vou por aquí arriba cunha variña de espiño. Eu vou por aquí arriba cunha variña de espiño, que me din que hai boas mozas no lugar de San Martiño, que me din que hai boas mozas no lugar de San Martiño.
reproducimos a escenografía. Mantemos o orde do programa. Primeiro fala Luís, despois falas ti, pero na mesma secuencia que fixeron elas e despois o final rematamos con falla. Estupendo. E un reproducimos o mesmo esquema. Primeiro fala a pequena presentación que vai ser máis breve que a Marina. E a continuación fala Beltrán. Despois un pequeno coloquio e remata a falla. Perdón? Non lle temos que tocar a nada, non? Vale. Vale, gracias. Esperamos de todas maneiras uns minutiños por xa non aproveita para ir ao baño. Moi ben, pois imos dar comezo logo a esta segunda mesa desta xornada de hoxe, que vai pois reproducir o esquema da primeira, pero en que imos contar pois con outros dous relatores. Vou, por cortesía, lóxicamente, presentalos brevemente, pero ambos os dous teñen un extenso currículum pola súa formación e pola súa experiencia, polo que vou destacar pois un par de cousas de cada un. Temos con nós a Luís Villares Naveira e a Beltrán Puentes Cociña. Luís magistrado da Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e, ademais, é un dos membros fundadores da Irmandade Xurídica Galega, que xa que houve esta relación entre os aspectos xurídicos das cuestións ambientais e a lingua, que é certo que teñen moitas concomitancias, pois é verdade tamén que Luís é unha das persoas comprometidas co uso o que debera ser normal da nosa lingua na súa práctica xurídica, que as persoas que nos dedicamos tamén ao exercicio profesional nese ámbito desde outros lugares, pois tanto botamos de menos, porque tampouco normal é. E polo que se refire a Beltrán, doutor en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela, onde exerce como profesor de Dereito Administrativo e é especialista en Dereito Ambiental. Eu, a propósito desas reflexións nese traxecto desde Ourense, pois lembreime, que me lembro moitas veces, supoño que iso tamén é o de ir cumprindo anos, non? Que cada vez vai tendo máis peso o pasado, pero ao mesmo tempo, como vives en contextos que cando pensas no futuro, despois te ves desbordada, porque agora mirando cara atrás todo me parece revolucionario. Pareceme que está casi todo dito, pareceme que só con plaxear aforraríamos moito tempo, pero digo plaxear descaradamente, non? Porque citando xa todo iso, porque daría aínda para tanto que me parece imposible, non? E dentro desas cousas, pois unha idea moi breve, que nos distintos textos que fixo Petra Kelly xa hai tantos anos, porque este en concreto é dos anos 80, dixo unha cousa que creo que ten moito que ver co que se está a falar hoxe aquí e que creo que debemos volver sobre algunhas cousas. E en concreto, dicía ela a esa altura, se queremos aprender a preservar e non destruir este planeta da vida, debemos ser conscientes dos lazos inquebrantáveis que unen o medio ambiente, a economía, os dereitos humanos e a paz. A nosa concepción ecolóxica global debe ser o impulso que conduza a radicais transformacións na sociedade e a economía en todo o mundo.
E entón, en relación coas cousas que xa dixeron aquí as tres mulleres que nos antecederon no uso da palabra, está esa conexión directa entre o xenocidio de Gaza, que hoxe por fin a ONU fixo esa declaración, ou as imaxes que estábamos vendo coa volta ciclista a España, e que teñen que ver coa paz, e que teñen que ver coa economía, e que teñen que ver tamén, por lo tanto, cos dereitos humanos e con outros dereitos que están recoñecidos no ordenamento xurídico, e que é a perspectiva que nos trae hoxe aquí. E claro, dixéronse moitas cousas, isto, a verdade é que, claro, xa non é a nosa pretensión, por suposto, que vayamos a esgotar nada. Bastante teremos con formular algunhas cuestións, e se apuntamos algunha reflexión, eu creo que o objetivo estará cumprido, pero sondea todo o tempo tamén unha cousa que ten que ver con que o dereito, claro, ese debate é, desde a noite dos tempos, non o imos pechar, se acaso abrir, pero nesta rede, entre estes elementos que se conectan a paz, os dereitos humanos e a economía, que curioso que cando falamos, bueno, xa por non falar a propósito do que dicía Alba, de como agora se están dando a pasos atrás na Unión Europea, que en algún momento en materia de consumo e en materia de protección do ambiente era pioneira, pero como eses lobbies empresariais consiguen impoñer absolutamente todo, e aí o dereito está esplendoroso, coa súa coacción, coas súas consecuencias xurídicas, que sempre acompañan eso, que nunca son principios, que sempre son dereito no seu sentido, digo, máis pleno. E por contraposición, que sucede agora con dúas cousas que tamén están conectadas, eu creo que sería unha tríada xunto coa lingua, que é a igualdade de xénero. Sería ambiente, lingua e igualdade de xénero. Entón, aí xa nos movemos nun dereito que, según desde que enfoque, alguén se negaría a darlle esa categoría de dereito, non? Porque non hai consecuencia xurídica. Pensemos na fiscalidade. Sempre se está pensando non só desde o punto de vista do dereito, sino da súa garantía, da súa consecuencia xurídica en caso de incumprimento que sempre hai que prever e sempre se prevé. E iso lembrame a filósofa Simone Weil cando decía unha cousa que sigue sendo importante desde ese punto de vista. Non o vou citar literalmente porque non o lembro con exactitude, pero que era algo así como que nunca hai dereito sin deber. Son sempre dúas caras da mesma moeda, e iso non o debemos esquecer, porque senón están nos dando gato por lebre. E iso ten que ver moito con esta mesa en canto aos temas que escolleron os dos que van falar os relatores que me acompañan, porque é a responsabilidade civil por danos causados por hidrocarburos na costa galega no caso de Luís, é dicir, e iso é unha consecuencia xurídica moi concreta, porque por desgraza o feito detonante xa o coñecemos reiteradamente na nosa costa, que é que haxa eses vertidos, pero cal é a consecuencia xurídica, sobre todo na parte que doe, na parte económica, porque a reparación desde o punto de vista ambiental nunca é posible, pero nunha sociedade capitalista, no punto que doe no económico, cal é esa garantía. E polo que ten que ver con Beltrán, pois da economía circular, que ademais, se non lembro mal, creo que foi o seu tema de tese de doutoramento. E sin máis, pois xa vos deixo con eles, que son, lóxicamente, os protagonistas. Que tal? Boas tardes. Moitas grazas por virdes a acompañarnos a esta tarde magnífica para falar sobre as achegas xurídicas e cuestións ambientais. En primer lugar, dar as grazas á Academia por convidarme, a pesar de coñecerme. Entón, eso en primeiro lugar. E en segundo lugar, este é o sempre o típico, non? Cando se empeza. E en segundo lugar, eu creo que a persoa que lle fixo a pregunta aquí que sobre por que a Academia fala de medio ambiente, fala de dereito, eu creo que confundir lingua con literatura. Parece ser que a Academia para algúns debe estar restringida a falar de literatura e de poesía, e sendo eses dous elementos indispensables para a alma, tamén o son os outros temas que estamos tendo aquí hoxe para debater, e en segundo lugar porque excluir a lingua do resto de cuestións de actualidade significa deixala morrer ou matala directamente, non? Por lo tanto, alegre deste convite. Comezo a miña reflexión, veño aquí a falar claro, dunha cuestión ambiental, dunha cuestión xurídica, dunha cuestión económica. Veño a falar de diñeiro. Veño a falar de diñeiro porque as empresas multinacionais, o gran capital, non está preocupado polo medio ambiente.
pero onde lle doe nos cartos. Entón, hai unha forma lateral de protexer o medio ambiente que é blindando económicamente pois todas as circunstancias que rodean a protección do ecosistema e particularmente a causación do dano. Nunha economía que a día de hoxe segue estando dominada de forma apabullante polos combustibles fósiles, o transporte de hidrocarburos por mar ocupa un lugar indispensable no funcionamento da economía capitalista global. Cifras, así faladas de memoria. No último ano no que datos 2024 foron extraídas 4.500 millóns de toneladas de petróleo das entrañas da terra, das cales 2.000 millóns de toneladas, case a mitade, foron transportadas por mar, mediante distintas formas de hidrocarburos. Deses 2.000 millóns de toneladas, segundo o FIDAC, do que despois falarei, o Fondo Internacional de Danos Causados por Hidrocarburos, son movidas polos océanos do planeta en 8.000 barcos graneleiros ao cabo do ano. Pois ben, segundo os datos dos que dispoñemos en relación ao corredor de Fisterra, o corredor de Fisterra move diariamente, ten un tráfico anual de 40.000 buques, o 30% dos cales transporta sustancias perigosas, e desas, en términos de cifras concretas, pasan entre 10 e 12 buques petroleiros ao día, o cal nos sitúa en sobre 3.600 ao ano, o cal, se temos en conta que o tráfico mundial é de 8.000 petroleiros, pois nos harían as contas de que a mellor entre o 40 e o 45% do tráfico mundial de hidrocarburos pasa polo corredor de Fisterra. Isto para poñernos en situación de cal é a importancia do corredor de Fisterra, que son, polo tanto, as costas galegas, que forma parte aínda do espazo da soberanía territorial española, concretamente dentro da plataforma territorial, da zona económica exclusiva, a zona onde se exerce soberanía, dentro do tráfico mundial. Esta importancia económica deste corredor ten un correlativo, claro, cando un tropeza, cando un vai moitas veces polo camiño tropeza, non? E entón, segundo os mesmos datos do FIDAC, a fachada noroeste da península temos a dubidosa honra de estar entre as 10 zonas con maior índice de sinistros de barcos petroleiros de todo o planeta, non? A ruta marítima euroasiática. E en canto tamén aos rankings históricos, 3 dos buques que se afundiron fronte ás costas galegas teñen tamén a dubidosa honra de estar entre os 25 sinistros máis relevantes da historia por fuel vertido ao mar, non? O primeiro deles sería o Urquiola, que está no número 10 a nivel histórico mundial, despois estaría o Mar Exeo, e despois estaría nos postos 20 e 21 o Mar Exeo e o Prestige, non? Polo tanto, temos un ranking que desde logo nos sitúa nun lugar importante, duvidosamente privilexiado do planeta, pero isto tamén nos coloca nunha posición de forza, como despois intentarei demostrar. Despois do Prestige, que, como sabedes, tivo lugar o sinistro a fines do ano 2002, ata a última data de datos disponibles, no corredor de Fisterra se produciron sobre 500 incidencias relacionadas ca navegación de buques, algunhas delas que tuveron que ver con buques graneleiros, aínda que non todas teñen trascendencia mediática. Ben, estes datos nos colocan nunha posición moi concreta, e claro, se sumamos a isto a que o Estado español tamén dispón non solamente nas súas augas do corredor de Fisterra, senón tamén do paso de Xibraltar, coloca o Estado español nunha posición verdadeiramente relevante a nivel mundial en canto a paso de barcos, de buques polas súas augas territoriais. E isto ten moitísima importancia a hora de facer forza ou de ter unha presencia nos organismos internacionais ou na escena internacional a hora de expoñer ou impoñer condicións para sentar as bases para un novo tratado de responsabilidade civil de danos causados por hidrocarburos que vai ser do que trate de expoñer agora e de explicar como é o seu funcionamento da forma máis sintética posible. Algúnas pistas tamén sobre datos antes de iniciar a exposición. A catástrofe do Prestige ocasionou unhas perdas por uns danos que foron avaliadas en función dos estudios entre 2.900 e 7.000 millóns de euros. Os datos varían moito, pero voume quedar cas cifras que fixo propias a Fiscalía cando realizou a acusación no xuizo polo Prestige no seu momento na Audiencia Provincial da Coruña
cando cifrou os danos en 4.300 millóns de euros. Por lo tanto, quedémonos con esa cifra, por ser unha cifra aceptada polos poderes públicos españois. Pois ben, o sistema de aseguramento de responsabilidades por danos causados polo vertido de hidrocarburos, que tiña dous niveis de aseguramento, o nivel da aseguradora directa do buque, que vai ser o que responda polo vertido, e, en segundo lugar, polo Fondo de Compensación de Hidrocarburos, que é o segundo nivel de responsabilidade, cubriron, respectivamente, 22,7 millóns de euros e 149 millóns de euros, co cal, sumados, apenas 170 millóns de euros. E hasta 4.300 millóns de euros, quen pagou iso? Bueno, pois, o aplauso mereceros vos todas e todos, porque fostes todas e todos vos os que pagastes o sinistro. O cal xa, desde o punto de vista económico, da lógica xurídica e da xustiza material, formulan unha grande cuestión. É xusto e é lóxico que si o beneficio do transporte de hidrocarburos é privado e, polo tanto, quede en maos dunhas corporacións de carácter multinacional que son as que se quedan co beneficio e que a plusvalía do transporte de hidrocarburos, despois o dano o teñamos que socializar e que pagar todos? Parece que non é moi lóxico, que non é moi xusto. Non fai falta ser xurista para darse conta de algo que é moi intuitivo. Ben, pois, sobre estas bases son sobre as que quero formular, despois da exposición, unha alternativa que dorme no caixón dos xustos, evidentemente, pero que é necesario formular e manter viva, non? Como funciona hoxe en día o sistema de responsabilidade civil? E poñéndonos en situación, como acabo de casi de avanzar, non? Pois un barco vai circulando e, segundo os convenios internacionais, ten que ter asegurada a súa responsabilidade para o caso de causar danos por unha serie de cantidades en unha serie de circunstancias. As cantidades máximas a día de hoxe son directamente do seu asegurador un máximo de 22,5 millóns de euros e, tras as reformas que tiveron lugar, non despois do accidente do Prestige, sino despois do accidente do Erika, que foi un buque graneleiro que afundou diante das costas bretoas, pero sí que é certo que, a forza dos dous sinistros, pois deu lugar a un espoliamento da situación. A día de hoxe, a cantidade máxima indemnizable son 849 millóns de euros. Repito, cos datos de 2002, o accidente do Prestige causou 4.300 millóns de euros, co cal, despois deses sinistros, 22 anos máis tarde, a situación sigue sendo notoriamente insatisfactoria. En que se basea este sistema de responsabilidade civil? Basease nos principios que veñen prácticamente do dereito romano sin ningún tipo de modificación. Que a empresa marítima é moi arriscada, porque o barco de vela entra no mar e non se sabe se vai volver. E, polo tanto, é que poñerlle moi fácil o empresario marítimo, porque nunca sabe se a súa carga vai quedar no fondo do mar, a súa carga de trigo que ven de Cartago Nova. Parece que nos estuveramos movendo en parámetros de hai 2 milenios, pero en realidade esas siguen sendo as bases do dereito marítimo contemporáneo. É dicir, un dereito marítimo que dá moitísimas facilidades á navegación e por iso están admitidas, toleradas e incluso, non direi que promocionadas, pero lo pienso, os pabellóns de conveniencia, os paraísos fiscais e os paraísos de todo tipo que permiten e permitían, e se puxo en manifesto cando foi o tema do Prestige, a navegación de verdadeiros barcos chatarra andantes que apenas podían con sí mesmos e que despois daban lugar a todos estes sinistros. Pero a nadie lle preocupaba isto. Por qué? Porque a responsabilidade no caso de que iso ocasionase un sinistro era moi baixa, polo tanto, as empresas lles compensaba e lles compensa a día de hoxe seguir navegando en condicións moi precarias, porque se perde a carga pouco se perde en relación co beneficio que obteñen habitualmente. O sistema que temos en vigor e que rexe para o Estado español non é a normativa interna española, sino que é unha normativa convencional, unha normativa internacional que foi auspiciada pola Unión Marítima Internacional, dependente das Nacións Unidas, e que establece un convenio que é do ano 63 cunha versión do ano 92, que é o Convenio de Responsabilidade Civil por danos causados por hidrocarburos. Vou debullar simplemente as características fundamentais deste sistema. A primeira delas é o ámbito material, é dicir, no caso de que ocorra un sinistro e ese sinistro causa danos na ribeira marítima dun estado que seña aparte, do cal hai 150 estados, algo menos de 150 estados partes en todo o mundo,
se produce ese suceso que desencadena todo o procedimento de recoñecemento de responsabilidade. Pero a primeira cuestión que chama a atención é, dentro do ámbito material, que danos quedan incluídos, que danos van a ser indemnizables de todo o que provoca marea negra. Porque poderíamos pensar, home, todo dano, non será indemnizable. Pois non, non é todo dano. Queda excluído, e isto nos interesa hoxe aquí neste foro especialmente, o que se chama o dano ecolóxico puro, aquel dano ambiental que non é avaliable económicamente. Canto vale a pérdida dunha especie? A desaparición do arao das costas galegas no momento do Prestige, que foi unha evidencia científica, e ainda que despois viñeran novos exemplares, pero se produciu a perda do arao, canto vale a perda dunha especie? Canto vale a desaparición dunha especie autóctona que na cadea trófica come o petróleo? Canto vale a contaminación que causa eso no ecosistema? Eso non é medible económicamente. Pois todo eso, que non é medible económicamente, pero que podía entrar ou ser valorado pola vía dos danos punitivos, que se chaman, que é unha forma de sancionar o dano ecolóxico que non ten avaliación ambiental, ou ben os gastos que excedan do que, como dice o convenio, é razonable para a recuperación ambiental, razonable ou irrazonable. E logo, que marca a razonabilidade da recuperación do dano perdido? A empresa que causou o dano? Home, eu non podo invertir tanto na recuperación dunha especie, que total é un páxaro. Eso é o que razonan as empresas que están detrás do convenio hoxe en día vixente. Esa é a primeira gran exclusión. A segunda gran exclusión serían os danos morais. Canto vale a pérdida da paisaxe para a poboación? Deixa que falamos de paisaxe antes. E dos danos morais, ademais da apreciación da paisaxe, os danos psicolóxicos, houve unha víctima, polo menos que se sabe ao accidente do Prestige, que foi o alemán de Camelle, que colleu unha depresión, deixou de tomar a medicación por o corazón e morreu. Canto vale iso? Iso, en todo caso, non ben recollido. E tamén quedan excluídos os danos indirectos, é dicir, non aqueles que sofre directamente toda a industria e todos os sectores que están na primeira liña de costa, pero sí aqueles outros que, dependendo deles, pois quedan afectados. Cando deixa de vir o xénero e substitúe por outro xénero de fora, polos percebes que viñeron de Marrocos, isto foi verdad, claro, despois a recuperación do mercado autóctono, canto vale iso? Canto vale a pérdida de posición no mercado? Canto vale a pérdida daquel distribuidor que por non haber xénero non puido traballar tampouco? Terra adentro. Todo eso non está valorado no propio convenio e, sin embargo, son danos que son directamente imputables á marea negra. Por lo tanto, é un primeiro aspecto que cabería discutir. A segunda gran cuestión, cando me faltan 10 minutos, tú avisa, 10, non 5. A segunda gran cuestión é como se escolle, como o convenio escolle quen é a persoa responsable dos danos. A Shell Company, a Moroccan Oil Company, extrae o petróleo dun pozo, meteo nun oleoducto, despois ten unha personificación xurídica distinta no medio da industria de acumulación de porto, despois esa industria colle e vende a carga a un terceiro, a un broker, que pode ir variando, pode ir comprando ou vendendo na bolsa de Nova York a carga mentras o barco vai andando. Hai un empresario marítimo que é o que se encarga de coller a carga para leválo ao porto de destino, pero ese empresario marítimo seguramente non é o que directamente realiza a actividade marítima, senón que contrata con un fletador que ao mesmo tempo tampouco é o propietario do barco, que é un terceiro distinto, o que carga as cousas no buque. Logo hai unha compañía que selecciona a tripulación que vai ir ali, pode haber unha dirección náutica distinta tamén de todos os anteriores, lévase o barco, lévase a carga a porto de destino, o porto de destino se coloca nunha empresa diferente que a que recolle o fuel, logo pasa a unha refinería que ten outra propiedade diferente, logo se distribúe e logo se refina, ou se xa está refinado se coloca nas gasolineiras. Quen debe de responder polos danos do petróleo cando hai unha marea negra? Bueno, pois o convenio lo soluciona, moi fácil. O único responsable é o propietario do buque. Punto. É o sistema de canalización exclusiva e excluinte da responsabilidade. E entón, claro, eu podría dicir, bueno, entón, e como se organiza logo a propiedade do buque? Pois é moi fácil, é un sistema que na práctica se chama as One Ship Company, é dicir, son sociedades limitadas, constituídas, evidentemente, en paraísos fiscais, que teñen como única obxecto de propiedade o propio barco. E entonces, eso sí, responde co seu patrimonio en caso de accidente, co barco no fundo do mar. Este é o sistema de responsabilidade civil actual, vixente en 2025.
Hai unha exclusión explícita de todos os demais axentes que mencionei. No procedimento xudicial que se seguiu con relación ao Prestige se falaba de ata 25 sociedades interpostas que tiñan relación ca carga que se transportaba. E entón a cuestión é clara. Dentro de todo este sistema que acabo de denunciar, acaso non se benefician todos do transporte da carga perigosa? Que xenera o risco? Quen xenera o risco, a actividade que xera o risco é o transporte da carga. O buque en sí mesmo non xera o risco. Se se afunde o buque e o buque leva auga, pois non hai ningún problema. O que xera o risco é a carga, pero o propietario da carga queda indemne. Todos que traficaron ca carga antes e despois quedan indemnes. E todos os intermediarios que sabían como estaba o barco, como era a tripulación, como era o contrato de flete e como era o empresario marítimo, todos eses quedan excluídos. Tamén quedan excluída a ITV dos barcos, as sociedades de clasificación. Todos quedan excluídos. Bueno, pois isto é un sistema que foi alabado, lóxicamente, pola gran industria, porque é un sistema simple, non? Xa sabes quen é, punto, non? E entonces a partir de aí, pois tú vas e lle reclamas, non? É un sistema que chamamos predeterminación subxectiva legal do responsable, que ten esas características. Cabe unha alternativa a este sistema? Xa vou anunciando parte da alternativa. Pois, evidentemente, sí, cabe unha alternativa que ven constituída por chamar á porta de todos aqueles axentes que interveñen no transporte da carga e que se benefician do transporte da carga. Porque, claro, nunha sociedade como a nosa, que é a sociedade que se chama do risco, é dicir, unha sociedade que se lucra, que se desenvolve, que progresa, gracias á realización de actividades perigosas, conducir é unha actividade perigosa. Pero conducimos porque asumimos que nos compensa a pesar de ser perigosa. Bueno, pois isto é igual. Toda a xente que se beneficia desa situación de actividades perigosas nunha sociedade do risco, como contrapartida a ese beneficio, ten que responsabilizarse ou corresponsabilizarse do dano que pode causar a súa actividade. Parece lóxico, parece xusto. Usted gaña moito diñeiro cambiando o petróleo de sitio, bueno, pero se usted se tropeza e lle cae o petróleo, terá usted que responder. Por que vai responder a poboación do Estado ribeireño? Pois, a día de hoxe, isto non é así. A natureza xurídica do sistema de responsabilidade de hoxendía é especial, obxectiva, atenuada, directa, legal, imperativa e cuantitativamente limitada por suceso. Limitareime a decir do que agora interesa, que é unha responsabilidade que existe ao marxen da idea de culpa, da igual se houve dilixencia ou neglixencia, ou determinado tipo de dolo, non todo, pero determinado tipo de dolo, e o que é importante tamén que está limitada cuantitativamente por suceso, que significa que de cada accidente que hai, as cuantías máximas polas que se responden foron as que fixen mención antes. O arqueo máximo de buque dá lugar a unha indemnización a cargo da aseguradora privada do buque de 22 millóns de euros a día de hoxe, e a outra, co fondo FIDAC. O fondo FIDAC, en realidade, é un fondo de compensación que pagan os receptores dos hidrocarburos. E entonces van metendo aí nun peto e meten unha cantidade por se hai un accidente. Hai como dous petos diferentes, o do convenio do 92 e un convenio posterior que complementa ese primeiro peto. No caso de estar o Estado suscribindo eses dous fondos, a cantidade máxima foi a que me referín antes, creo, que son 847 millóns de euros o cambio a día de onte, que estuve consultando. Eso é o máximo que a un Estado lle pode reportar o aseguramento obrigatorio deste sistema. Bueno, caben alternativas a este sistema? Xa vou avanzar directamente para non quedarme sin tempo. Eu creo que sí. Eu creo que sí por dúas razóns. Non porque soña máis listo con mellor peinado que naide, que non o son, pero sí por dúas razóns, porque, en primer lugar, hai unha experiencia previa, hai varias experiencias, pero hai unha experiencia previa de primeira orde que nos di que isto sí que é posible, e, en segundo lugar, porque a posición política, xeopolítica, vamos a dicirlo aquí nestes términos, o xeoestratégica do Estado español, é moi relevante. En relación á primeira das cuestións, existe un precedente normativo
que é a Oil Pollution Act, que aprobaron os Estados Unidos no ano 1990, tras a marea negra do Exxon Valdez, que foi un cargueiro que sabedes que tivo un derrame de fuel nas costas de Alaska, ocasionou unha marea negra moi importante, e entón os Estados Unidos, que teñen un sistema normativo distinto ao noso, certo, colleron e dixeron, isto non pode volver a pasar. E entón estableceron un sistema de responsabilidade solidaria entre todos os xentes que interveñen no transporte e ilimitada por todo o valor que seña cuantificable do dano causado pola marea negra, e a partir dese momento, calquera que ocasione un sinistro desas características se vai enfrontar a unha débeda que solamente vai rematar de sumar cando se remate de pagar a débeda disto. Entonces, a cuestión é, vale, e iso funcionou? Funcionou. Funcionou en dous sentidos. O primeiro deles, o impacto estadístico nos anos posteriores á promulgación da Oil Pollution Act deu lugar á disminución ao 50% do número de sinistros ou de incidentes relacionados ca navegación marítima de graneleiros. Que significa isto? Que as empresas colleron medo. E dixeron, home, vamos a revisar os barcos, vamos a mellorar as rutas, vamos a mellorar a formación da tripulación, porque non queremos que isto pase porque nos vai o peto. Segunda cuestión, funcionou tamén en caso de desastre? Funcionou. Non sei se lembrades, fai uns anos, no Golfo de México, estoupou unha plataforma petrolífera de BP. E entón, esa plataforma, claro, casi nunha marea negra moi importante, moi importante. E entón, Estados Unidos dixo, señores de BP, hai que pagar esta conta. E BP dixo, non teño diñeiro. E dixeron, pois vamos a por ti con todo o que haxa. E BP pagou a conta, que foi a conta máis alta pagada hasta ahora na historia por un desastre petrolífero, e puxo a BP ao borde da quiebra. Pero eso, a forma de entender o capitalismo dos Estados Unidos neste caso, igual que cando dixeron Carl Lehman Brothers, non lle importou. Dixo, usted caerá se ten que caer, pero a lei ten que cumplirse. Ben, temos entonces un precedente exitoso, tanto desde o punto de vista preventivo e, polo tanto, no que nos interesa por o medio ambiente, como desde o punto de vista económico, de resarcimento completo do dano que se causa. Por que? Porque se busca o diñeiro onde está e se vai a polos verdadeiros responsables, que non é un, son varios, e entonces se chama a varias portas para recaudar todo o que faga falta recaudar. Entón, a partir de aí, con esta primeira premisa, a segunda é, pode o Estado español promover unha reforma deste calado? Home, pode promovela, ninguén lle quita que a promova. O desexable sería que no ámbito internacional se promovese unha reforma no sentido que vou expoñer agora. Pero, e se o resto dos estados non está pola labor, e neste contexto xa avanzou antes Alba, non estamos no mellor momento para este tipo de cousas, pode o Estado español impoñelo de forma unilateral? Na miña opinión é que sí. E digo que sí por unha razón, porque nos exercemos a soberanía sobre dous pasos inocentes que son o Corredor de Fisterra e o Estreito de Gibraltar. O paso inocente de buques significa que, a pesar de un Estado exercer a soberanía sobre unhas augas, permite que os barcos pasen, sempre que non lle causen un dano ao Estado, polas súas augas sobre as que exerce soberanía. Eu entendo que o Estado español podería impoñer unilateralmente unha normativa que dixese a que non cumpla as nosas condicións de aseguramento non pode utilizar nin o Estreito de Gibraltar nin o Corredor de Fisterra e que vayan por outro sitio. Xa está. Habría problemas políticos? Supoño. Económicos? Por suposto. Xeoestratégicos? Claro que sí. Pero os barcos iban a estar en unhas condicións de maior afastamento que nos iban a colocar a nós en posicións de maior seguridade. Isto xa fixo Estados Unidos. Por lo tanto, se eles puideron, eu non teño o complexo que ten a Unión Europea neste momento a hora de falar cos Estados Unidos. Eu creo que nós tamén podemos. A partir de aí, que tipo de réximen se podería configurar? Pois un réximen que, desde logo, seguise un patrón semellante no que fose adaptable da Oil Pollution Act. E claro, é un sistema singular, certo que é singular, pero que en realidade todo o dereito convencional é singular. O dereito convencional, é dicir, o dereito que pactan os Estados, non se parece a ninguna das súas normativas internas, nin ten por que selo, porque é unha convención para funcionar en parámetros que se consideran útiles para todos os países. Na miña opinión, os suxeitos responsables terían que ser non somente o propietario da carga, que debería responder porque o propietario da carga é o que posúe, é o titular do material que produce o risco, porque o risco da marea negra que o causa é o petróleo e está excluído no sistema actual. O propietario da carga, o propietario do buque, unha responsabilidade obxectiva porque se beneficia do transporte e subxectiva tamén porque responde ou debería responder do bon estado do buque cando a situación se produce por negligencia. Tamén o cargador, tamén o
o cargador, o empresario marítimo e o fletador, porque son os que escollen o barco sabendo cal son as condicións e, ademais, se benefician do transporte. E, finalmente, tamén a responsabilidade por parte da sociedade de clasificación, neste caso non obxectiva, sino subxectiva, no caso de que se verificase algunha imprudencia no suposto de pasar a inspección técnica dos buques. Isto en canto aos suxeitos responsables. En canto a cal debería ser o dano indemnizable, pois, como avancei antes, todo o demostrable e todo o avaliable, incluído o dano ecolóxico puro, pola vía dos danos punitivos. En terceiro lugar, que tipo de responsabilidade se establecería entre os distintos suxeitos responsables? Na miña opinión, solidaria entre eles. Punto. Que significa isto? Significa que as vítimas poden reclamar a calquera deles polo íntegro do dano causado, sin prexuizo do dereito que teñen eles interno a repetición. E aí é cando, na miña opinión, se debería ter en conta a hora de establecer un sistema de repetición do pagado, se interveu ou non culpa ou neglixencia, ou se acaso dolo de algún dos axentes que interviñeron, se é que era posible imputarlles responsabilidade subxectiva. Isto xa sei que para os non xuristas é un pouco complexo, pero bueno, quería enunciarlo polo menos, non? E este sistema ten que ser de aseguramento obligatorio. Que significa isto? Que ten que haber unha constitución de garantía suficiente para poder navegar. Evidentemente, unha sola empresa non pode facelo por ela sola, por moi poderosa que seña, pero si o conxunto dos beneficiarios do transporte deben de contribuir eficazmente a un fondo. Algún sector da doutrina dixo, pero un fondo ilimitado, canto ten que ter? A mí ocurreseme que podese establecer como cuantía orientativa a maior cantidade pagada nunca por unha marea negra hasta agora. Entón, podemos valer de referencia para facer algo finito, non? E aí o FIDAC cumpliría un triple papel, non? De garantía externa de cara aos acreedores para poder cobrar as víctimas, de garantía interna para que o que recibiu o que realizou un pago poda repercutilo, e despois tamén de aseguramento por medio do fondo suficiente para o caso de insolvencia de algún dos interventores no sistema de responsabilidade. Bueno, e hasta aquí a miña proposta de unicornio para o sistema de responsabilidade civil causada por os hidrocarburos. Gracias. Moi ben. Pois moi boa tarde. En primeiro lugar, tamén agradecer á Real Academia Galega, especialmente a Marilar e a Celia, por terme convidado. Para min, pois, é unha honra colaborar coa institución e, ademais, por vir precidido no uso da palabra de xuristas que, bueno, que admiro e que, ademais, contribúen á formación dese pensamento xurídico, ademais, pois, centrado en Galicia, non? Como vimos. Ben, na miña intervención vou abordar o desenvolvemento que tivo a estrategia de economía circular da Unión Europea na última década. A Unión Europea hai xusto 10 anos, en 2015, lanzou unha nova estrategia, un novo eslogan a nivel político, que foi o da economía circular. E por contextualizar, pois tamén nese mesmo ano, no 2015, os Estados membros da Unión Europea asinaron o Acordo de París, co que se comprometeron ao principio de neutralidade climática, non? Polo tanto, 2015 é un ano bastante relevante en termos ambientais, para o dereito ambiental europeo, non? Mentras que o principio de neutralidade climática se refería máis á descarbonización da economía, á reducción das emisións e a cuestións ligadas tamén á transición enerxética, a economía circular que pretende abordar? Pois pretende abordar un problema que é, en termos moi xerais, o da obsolescencia programada dos produtos. O modelo de produción e consumo masivo de bens de consumo que predominan nas sociedades capitalistas, non? E, ademais, a Comisión, no momento de formular a estrategia, no ano 2015, foi bastante ambiciosa. Dixo que quería provocar un cambio sistémico do modelo de produción e consumo, non? No modelo no que os bens, no que os recursos se extraen da natureza de forma masiva, se producen, se consumen de forma moi acelerada e, finalmente, xeran cantidades, pois, inxentes de residuos. Ben, ese modelo lineal tiña que abandonarse cara a un modelo circular, de economía circular, no cal se limitara a extracción de recursos da natureza, se limitara a importación de outros países cos problemas que isto conleva, non? Para o tráfico marítimo, como comentaba
Luís, e tamén, pois, en termos xeopolíticos, de extracción e importación de materiais dende países pois, que non sempre respetan unhos estándares mínimos de democracia ou de cumprimento dos dereitos humanos, non? Ben, a pregunta que quero facer e tratar de responder é: produciuse ou puxéronse os mecanismos para levar a cabo ese cambio sistémico, ese cambio do modelo productivo ao longo dos últimos 10 anos? Ben, veremos hoxe que se produciron algúns avances, que dúbida cabe, pero, bueno, vou a tentar de demostrar tamén algunhas limitacións e que tivo a aplicación práctica desta estrategia de economía circular. Para isto, eu creo que tamén, en primeiro lugar, temos que pensar no pecado orixinal que tuvo a estrategia, non? E é que naquel momento no que se falaba de provocar un cambio sistémico, ao mesmo tempo falábase tamén, sobre todo, de garantir a competitividade da industria europea, non? Ao fin e ao cabo, tratábase de venderlle este novo eslogan á industria europea, ao tecido empresarial e industrial europeo, poñendo na mesa pois as ventaxas que se poderían extraer de depender menos da importación de recursos de outros países, ser máis autosuficientes, reutilizando máis os recursos que xa temos. En última instancia, os residuos, non? Segundo problema que xa se vislumbraba inicialmente, pois que o documento político, que se chamou Plan de Acción para a Economía Circular, pois incluía grandes proclamas, non? O papel, digamos, ou os documentos de carácter programático, como xa se comentou en intervencións anteriores, aguántano todo, pero o paquete de medidas normativas que acompañou esa proposta política foi un paquete de, basicamente, reforma do sector residuos. Basicamente, mellorar os índices de reciclaxe, mellorar os instrumentos que temos para fomentar unha maior recuperación dos residuos. Que sucede? Que isto é un enfoque moi restrictivo, moi limitado do que é a economía circular. Se de verdade quería promover un cambio sistémico, entón tería que actuar sobre as primeiras fases da cadea productiva, sobre como se deseñan eses produtos, sobre que materiais utilizan, cantos materiais utilizan e sobre como se consumen logo. Se se pon algún freo ao consumo masivo, se eses produtos se poden reparar unha vez que se estropean, ou xa temos que desbotalos e marcar un aparello novo. Ben, esos foron un pouco os pecados orixinais da estrategia. Se nos remontamos á orixe do concepto, para entender un pouco por que nace, pois o concepto, nace no seo da academia, xa nos anos 70 do século pasado, un economista inglés afincado nos Estados Unidos, Boulding, pois falaba da Terra como unha nave espacial, na cales os recursos son finitos, non? E é necesario reutilizar todo o tempo os recursos. Esta é a idea que logo utilizan Peirce e Turner, economistas ingleses nos anos 90, para xa formular a idea da economía circular. Ese modelo que, a través da reutilización, reparación e, en última instancia, recuperación de residuos, pois fomentase que os recursos lles poidésemos extraer o máximo rendemento. Aínda que nace no seo da academia, logo este termo da economía circular, cando adquire popularidade é a finais dos anos 2000, cara ao ano 2009 e 2010, a través do traballo da Fundación Ellen MacArthur. A Fundación Ellen MacArthur é unha fundación de carácter privado que ten certa relevancia mediática a nivel europeo, que exerce como unha especie de lobby nas institucións europeas e que pon na axenda das institucións europeas a economía circular. A entón comisión do presidente Durão Barroso asume este concepto, parecelle que pode ser un eslogan, un bon eslogan para reformar ese modelo productivo e abordar ese problema que tiñamos da obsolescencia programada, e asúmeo como propio no ano 2014, aínda que ese primeiro plan do ano 2014, rapidamente, un ano despois, é retirado. Por que se retira o primeiro plan de economía circular?
porque cambia a Comisión Europea, chega o presidente Juncker naquela época, e porque atende a unha serie de reivindicacións de certos sectores económicos que vían demasiada ambición no primeiro paquete. Ben, outro pecado original, por certo. Entón, unha vez que está formulada a nivel político, temos un desenvolvemento normativo dende o ano 2015 ata o 18, que finaliza no 18 con un primeiro paquete de directivas europeas que reforman o sector residuos, nas que non vou adentrarme máis porque tampouco ten maior relevancia. Xa dixen antes que iso non é unha visión moi novidosa ou moi ambiciosa ou moi disruptiva do que sería o modelo económico, non? No que sí me quero centrar sería nas normas que se aprobaron a partir do ano 2019, porque aí sí que se produce algún avance relevante. Non vamos a negar os avances que se produciron. No ano 2019 volve cambiar a Comisión Europea e coa nova Comisión da presidenta von der Leyen presentan inicialmente o Pacto Verde Europeo. O primeiro mandato da Comisión von der Leyen comeza co Pacto Verde Europeo e con un segundo plan de acción de economía circular que se presenta no ano 2020. E este sí fai propostas normativas de medidas legislativas sobre como se deseñan os produtos, propónse un novo regulamento de deseño ecolóxico que inclúa que obrigue a que os fabricantes deseñen os seus produtos de forma que son desmontables. Un teléfono móvil, se non podemos abrilo, non se pode reparar. De forma que sexa obrigatorio ofrecer pezas de recambio. Fíxanse prazos para ofrecer pezas de recambio. 8, 9, 10 anos, desde que o produto deixou de poñerse no mercado, por certo. Obrigas relativas tamén a que obrigas existen dentro dos prazos de garantía, fora dos prazos de garantía, para acometer esa reparación. Ben, eso é o primeiro, digamos, dentro de todas as medidas que se aprobaron a partir do 2019, vou sinalar, pois, tres grupos de medidas. O primeiro, a Directiva de Plásticos dun só uso, que é algo que todos comprobamos nos últimos anos, como desapareceron relativamente porque se permiten as excepcións, pero como se aminorou o consumo de baixelas de plástico, de envases de bebidas de plástico, de palliñas, axitadores de bebidas, bastonciños de plástico, aínda que siguen estando permitido todo isto en usos sanitarios, por exemplo, ou excepcións deste tipo. Ben, iso é un límite importante á produción, á primeira fase. Impídese xa que se poñan no mercado algúns produtos. Outros establecenselle condicións. Non se poden poñer tapóns no mercado se non van adheridos ás botellas, para evitar o lixo disperso, non? Para evitar o plástico disperso que logo acaba nas costas, non? No mar. Sin embargo, é unhas medidas acoutadas, non acoutadas ao sector dos plásticos de un só uso, plásticos normalmente pequenos. Ben, segunda gran medida, un novo regulamento de deseño ecolóxico. A Unión Europea xa regulaba desde o ano 2005 requisitos de deseño ecolóxico, que se chama, dentro da Directiva de Deseño Ecolóxico, pero que únicamente se referían ao consumo de enerxía, á eficiencia enerxética dos aparellos, dos electrodomésticos, dos aparellos electrónicos en xeral. Ben, isto non era suficiente. Desde unha perspectiva da economía circular, o que nos interesa non é só a enerxía, senón tamén os materiais. Se se consumen moitos materiais, se os produtos se deseñan para durar, se se deseñan para poder ser desarmados e reparados. Ben, isto faise co novo regulamento de deseño ecolóxico, que se aproba no ano 2024, unha década despois de terse formulado a estrategia. Polo tanto, para ser un dos principios vertebradores do dereito ambiental, do que pretendía ser o dereito ambiental europeo, xa vemos que se tomou con bastante calma, no que se refira ás primeiras fases da cadea productiva. Ademais, é que non é un regulamento directamente aplicable. É que os regulamentos son directamente aplicables nos Estados membros, pero é que este regulamento non é un regulamento ordinario, é un regulamento marco,
Que quere dicir que só fixa condicións para que nun futuro se poidan aprobar reglamentos específicos, pois un para lavadoras, outro para teléfonos móviles, outro para pantallas, por poñer un exemplo. Estes 3 exemplos que acabo de citar xa teñen regulamentos, pero non están adaptados a esta nova normativa, entón son aínda parciais. Bien, por lo tanto, aínda temos que seguir esperando. E terceiro gran avance, non sei como vou ben de tempo. Vale, estou falando rápido. E terceiro gran avance, que é no que me quería deter un pouquiño máis, son as medidas para favorecer o dereito a reparar. O dereito a reparar, ao final, pola relevancia que tivo tamén a nivel de demandas cidadás, de movementos ecoloxistas e asociacións de consumidores que se movilizaron no seo das institucións europeas para reclamar ese dereito a reparar, pois eu creo que se convertiu como nun paradigma do que é a economía circular e do que debería ser. E polo tanto, analizar ata que punto existe hoxe en día un dereito a reparar, eu creo que é o que nos dará a resposta de ata que punto se quixo avanzar cara a unha economía circular. Entón, o dereito a reparar non é un dereito unívoco que se pode exercer de maneira única, senón que máis ben é un conxunto de dereitos. De dereitos que teñen os particulares, os consumidores, os posuidores de bens e de produtos, e, por outra parte, de obrigas que teñen os fabricantes, non? Os fabricantes, ou os importadores, ou os reparadores independentes, ou os vendedores, as diferentes axentes económicos da cadea produtiva. Ben, entón, para que un produto sexa reparable, o primeiro é que este deseñado para ser reparado. Xa me referín antes, non? Ten que incluir a facilidade ou a posibilidade de desarmado, de abrir o aparello. Ten que fabricarse pezas de recambio, porque se non se fabrican máis pezas de recambio, xa non é posible adquirilas, non? Esas pezas teñen que suministrarse a un precio asequible, porque se a peza que necesitas custa máis da metade que un aparello novo, está además comprobado por economistas e publicado que os consumidores mayoritariamente, si costa máis de un tercio a reparación, está demostrado que a maioría dos consumidores xa non optan pola reparación, prefiren un aparello novo. Bien, entón, como se deseñan o aparello e as pezas? Segunda cuestión, as obrigas dos vendedores. Os vendedores, mentras dura o prazo de garantía, teñen unha obriga de responder pola falta de conformidade. Se xurde un defecto no aparello, pois decimos que existe unha falta de conformidade con respecto a ese teléfono móvil ou a esa lavadora, e tal e como está hoxe en día regulado, pois os vendedores poden ofrecerlle ao consumidor ben que repare o aparello ou ben sustituirlo por un novo. Como se dixo en meses anteriores, tampouco hoxe en día se asume que haxa unha demanda mayoritaria por unha conciencia ecolóxica mayoritaria, e nin ten por qué. E quizáis os consumidores en épocas de inflación, por exemplo, non é no componente ecolóxico no que están pensando, non? Polo tanto, que se reclamaba desde as asociacións ecoloxistas e asociacións de consumidores? Que non se poidera ofrecer esa doble opción, que fora obrigatorio reparar o aparello, a non ser que se demostrara técnicamente imposible. Ben, que fixo a directiva? A nova directiva. Aprobouse unha nova directiva polo dereito a reparar o ano 2024 tamén, non me referín aínda, perdón. Ben, que di a nova directiva polo dereito a reparar? Pois non introduce unha preferencia da reparación fronte á sustitución, introduce un incentivo. E é que, cando o consumidor elixa a reparación, dáselle un prazo de garantía de 12 meses máis. Non sei se este incentivo incluso pode xogar en contra do dereito a reparar, porque os vendedores poden persuadir ao consumidor para sustituirlo por un novo e evitarse ese novo prazo de garantía. Bueno, en fin, ao fin e ao cabo é un incentivo, non é unha obriga. Ben, isto dentro do prazo de garantía. Por que sucede fora do prazo de garantía, cando pasan os 3 anos que hoxe en día hai de prazo xeral?
Pois aquí sí que foi novidosa a directiva. Inclúe unha obriga de reparar, fora do prazo de garantía. Ata cando? Ata que sigan existindo... Nos prazos que determinen os regulamentos de deseño ecolóxico aos que me referín antes. Se hai un regulamento de lavadoras que di que os fabricantes teñen que dispoñer de pezas de recambio durante 8 anos, pois durante ese prazo de 8 anos, dende que se deixou de fabricar o aparello. De forma gratuita? Non, por suposto. E ese é o seguinte kit da cuestión. Aínda que exista un dereito a reparar, unha obriga de reparar dos vendedores, a directiva di que o prezo ten que ser razoable. Bueno, como mentras non se poñan límites máis específicos, non vai ser razoable nos termos que nos gustaría. Ben, e dúas cuestións máis, ou tres cuestións máis, que son necesarias para que sexa efectivo o dereito a reparar. A terceira, obrigas relativas á información. A información que teñen os consumidores sobre se o aparello é reparable e, sobre todo, a información que teñen os reparadores independentes sobre como se accede ao interior do aparello, sobre que pezas se necesitan, se se fabrican se son ferramentas de uso común as que se necesitan, ou hai algún tipo de tecnoloxía a que só poden acceder os fabricantes, porque ao mellor é unha tecnoloxía protexida por un dereito de propiedade intelectual, que é outro dos kits da cuestión, tamén. Neste ámbito, bueno, a nova directiva di que os fabricantes teñen a obriga de ofrecer unha información suficiente e veraz para acometer as reparacións. Veremos como se chega a aplicar algún día, porque, bueno, ten que ser incorporada ao ordenamento xurídico dos Estados membros. As directivas, a diferencia dos regulamentos, sí que teñen que pasar un filtro previo, bueno, sí que teñen que ser transpostas aos ordenamentos xurídicos nacionais, non? Por certo, en España estáse tramitando, está en fase de información pública, unha nova lei de consumo sustentable, que vai incorporar algunha destas cuestións, que temos que estar aí atentos. Outra medida de información que se incluíu, un formulario que teñen que ofrecer os reparadores, todos os reparadores, tanto dos fabricantes como independentes, ao consumidor con carácter previo á reparación. Formulario que tamén era unha exixencia das asociacións ecoloxistas e de consumidores, que finalmente, aínda que na versión inicial do proxecto normativo era unha obriga, finalmente é unha posibilidade de carácter voluntario, que é o reparador que queira facer ese formulario faino e o que non queira, pois non o fai. Formulario que basicamente serviría para darlle un pouco de seguridade xurídica á reparación, para que os consumidores poideran comparar, para que foran públicos os prezos, os prazos, o que vai tardar a peza en chegar, o que vai custar esa peza, etc. Os custos, xa me referín, non? Todo este conxunto de obrigas e de dereitos non ten sentido mentras a reparación sexa antieconómica e mentras non existan reparadores independentes que lle faigan a competencia aos propios fabricantes para que faigan rebaixar os prezos da reparación, non? Ao final, o principio de competencia, que é o gran principio que motiva a existencia da Unión Europea, pois cando pode haber sectores que lle fan dano a certa industria, aí non se aplican tan intensamente. Bien, e por última cuestión que pode facer efectivo o dereito a reparar, medidas de fomento, incentivos. Incentivos non como os que me referín ata agora, que son pois instrumentos de carácter voluntario que logo ao mellor nin se aplican, senón incentivos a poder ser económicos. Por exemplo, cidades austriacas ou francesas puxeron en marcha un programa de bonos comercio, pero para os reparadores, como o bono activa da Xunta, o bono corazón do Concello de Santiago, que queren promover o comercio local e financian unha parte, non, das compras. Bueno, pois, estas cidades austriacas o que fan é financiar unha parte da reparación. Que conseguimos con isto? Pois que os consumidores opten pola reparación, en vez de comprar un aparello novo,
pero tamén que exista un ecosistema de reparadores independentes na cidade, porque isto só se fai para os reparadores pequenos, locais, digamos, non para fabricantes, para grandes fabricantes. Bien, outra medida de fomento que se implantou foi o índice de reparabilidade, que lle dá unha nota aos produtos en función de todos estes parámetros que viñamos comentando, que se puxo en marcha en Francia, que funciona como unha etiqueta de eficiencia enerxética, digamos, pode ser vermello, laranxa, amarelo, verde, a puntuación final, que nos pode parecer un pouco naif, pero, bueno, na práctica sí que levou a algunha empresa, algún fabricante, a modificar algunhas condicións dos seus produtos, porque como queren ter a nota verde, digamos, pois puxeron en marcha manuais de reparación ou fixeron que a cámara de un teléfono móvil, porque isto fixo, por exemplo, unha empresa tecnolóxica, fixo que a cámara fora desmontable. Se rompe, pois podese adquirir podese modificar por outra, ou unha peza da cámara, non me acordo de cal. Ben, que concluímos sobre o dereito a reparar? Pois que de momento é un dereito máis que un dereito universal, non é un dereito universal, non é un dereito efectivo, é máis ben un conxunto de medidas parciais que só se aplican para moi pouquiños produtos, os que teñen un regulamento de deseño ecolóxico e que además vimos como tiveron unha eficacia moi demorada na súa aprobación e aínda hoxe non son eficaces, non comezaron a súa eficacia. Isto é un pouco que tamén creo que nos remita a unha reflexión máis ampla sobre o desenvolvemento normativo que tivo a estrategia de economía circular. E un último exemplo. Pois o último exemplo quero simplemente referirme ás últimas medidas anunciadas pola Comisión Europea nestes temas. E son medidas que se anuncian no marco da Brúxula Europea para a Competitividade, que se marcan tamén no paquete Ómnibus, ao que se refería Alba anteriormente. A presidenta von der Leyen empezaba o seu primeiro mandato en 2019 co Pacto Verde Europeo. Vimos as limitacións que tuvo a aplicación, ou algunhas. Pois o segundo mandato da Comisión von der Leyen xa comeza coa Brúxula pola Competitividade. Comeza unha aposta xa manifesta, expresa, por garantir a competitividade económica das industrias e das empresas europeas. E, baseándose no informe Draghi, pois pon en marcha unha serie de medidas para facer as empresas europeas competitivas coas empresas chinas e estadounidenses, non? Bueno, obxectivos poden ser loables en parte, non? Problema, que cando logo miramos as medidas concretas que se promoven para os próximos 5 anos, a Unión Europea traballa en quinquenios, pois as medidas son, no ámbito da economía circular, eliminar rexistros e obrigas de información, armonizar normas da responsabilidade de empleado e produtor, normas da legislación de residuos, eliminar obrigas de notificación en materia de residuos. Pois ás empresas, claro, elles máis competitivo, elles máis económico, non notificar que materiais se utilizan, non ter que pedir un permiso para utilizar determinado material. Non estou dicindo que non sexa positivo reutilizar residuos, pero ten que haber un control público, non, por parte das administracións. E unha última cuestión que tamén propón a Comisión, todo isto son propostas, porque ainda teñen que logo chegar a materializarse en normas, que me despertou curiosidade. Abro comiñas, facer fronte aos desafíos asociados á concesión de permisos no relativo á avaliación ambiental, que, spoiler, vai ser reducir trámites de información e de avaliación ambiental. Estas son as medidas que máis ligadas á economía circular para o próximo quinquenio. Polo tanto, o eslogan xa deixou de ser moi vendible politicamente, funcionou no seu momento para ter unha nova estrategia ambiental, un novo principio do dereito ambiental que soaba moi ben, que tivo algún avance positivo, tamén porque houve demanda cidadá deses avances, por exemplo, no que vemos ao dereito a reparar, pero que distou moito de provocar un cambio sistémico do modelo productivo como se nos vendeu inicialmente que iba a suceder. E, bueno, iso era todo. Pois moitas gracias.
Moi ben, pois moi interesante, a verdade, os dous relatorios. Agora, imos ter un pequeno tempo para o coloquio, se vos parece, para que ningunha persoa quede sen intervir, podemos facer unha quenda de intervencións entre todas as persoas que levantedes a man e despois que contesten Beltrán e Luís ao que lles toque. Cando queirades. Que máis? Pois moitas grazas outra vez, que fascinante as cousas que contades para os que non estamos tan na hallada dos tecnicismos xurídicos destas cousas. Gonzando un pouco algo que viña da mesa anterior, que pasou polo que dixo Luís, pero tamén remata co que conta agora Beltrán. Cando se fala do contexto político, de como a tendencia, como se está inclinando cara a extrema dereita, e iso crea un ambiente pouco propicio, diríamos, para as políticas de protección ambiental. Pero indo un pouco máis alá deso, pensando no que ti comentabas agora, se Europa, se a industria, as compañías europeas teñen que competir con empresas, con industrias, con compañías que están en lugares onde os requisitos ambientais son moito máis baixos. Ti mesmo ao final un pouco evocaches este asunto. É dicir, que hai diríamos, unhas condicións políticas, pero tamén hai unhas condicións económicas. É dicir, como xestionas ti o feito de que a Unión Europea poida impor unhas condicións máis estritas en termos de respeto polo medio ambiente, nun contexto en que o que está acontecendo, por exemplo, nos Estados Unidos, é xusto o contrario. Eu quería preguntar en relación coa tese proposta de que España establecese o seu propio réxime de responsabilidade civil por danos derivados de filtración de hidrocarburos e demais, como se podería primeiro facer valer ese réxime por parte de España soamente e logo como se podería executar ese réxime en xurisdiccións estranxeiras, porque vimos que as sentenzas españolas derivadas do caso do Prestige, cando se intentaron facer valer en xurisdiccións estranxeiras, estou pensando no Reino Unido, pois se atoparon moitos problemas e incluso no caso do Prestige pois non foi posible, malia que unha sentenza do Tribunal de Xustiza por vía prexudicial pois dictaminara que consonte a normativa da Unión Europea esa sentenza debía aplicarse por riba dun laudo arbitral. Entón, ademais, como podería ese réxime facerse valer por riba dos sistemas arbitrais que parecen estar tan asentados na práctica? Grazas. Ben, a miña intervención ia un pouco na liña que comentou Enrique tamén, pero eu que penso, non, desde o que é a legislación educativa, onde sempre tivemos esta sensación de bandazos, de que o marco legislativo, o marco curricular depende do goberno, e sabemos que se hai un cambio de goberno hai un cambio de marco curricular e de orientación. E tomando a idea da importancia da presión social, no, que aquí, bueno, vémola, estámola vendo pois, no tema de Gaza, vémola no tema en temas medioambientais como de Altri, pero ao mesmo tempo coa polarización ideolóxica e social vemos que tamén comeza a haber movilización ou tensión cara a outro lado, no? E xustamente as políticas medioambientais pois son un cabalo de batalla de atacar por iso, no? Por cuestionar e que entón non somos competitivos e que o que queren os ecoloxistas é afundir a economía,
Entón, bueno, dentro desa idea que xa saiu na primeira mesa de que non estamos no mellor momento, non? Que apuntaba Alba, e esa expresión, ademais, que me quedou a mí na cabeza de Consuelo Castro Rey de inaplicación práctica consentida, non? Que realmente é algo, bueno, que ilustra moito, pensando na Carta Europea e todo isto. Como imaginades o futuro nesta cuestión? Dicir, estas tensións sociais e como se van plasmar no regulamento xurídico, imos entrar eso nunha batalla de alternancias, de tiróns, que pode pasar? Usar o micro, escoitades, non? Claro, para gravar, de acordo. Bueno, boa tarde, son Finseresa, secretario técnico de ADEGA. Ben, eu traía unha encomenda moi clara para, en este caso, Luís, e era precisamente do que acabaches falando, do iPollution Act, non? Como alternativa a actual legislación, porque nós, cando foi toda a catástrofe do Prestige e posteriormente, poñemos como exemplo a legislación que deu orixe a Maré Negra do Exxon Valdez, non? Mais xa resolveches perfectamente na túa intervención as miñas dúbidas, entón teño unha alternativa B, que non en B, e aínda que non este moi na liña do que falaches, eu penso que é ben trovata, non? E é o feito de que como avalías a repercusión da recente sentenza do Tribunal Europeo de Xustiza a respecto da cuestión prexudicial elevada polo Tribunal Galego sobre a necesidade de que na tramitación dos parques eólicos estivera en exposición pública tamén os informes sectoriais, que, como sabes, acaban dicindo que non era necesario. Por parte do Goberno galego, insistiuse en que iso supoñía un desbloqueo de todos os procedementos que estaban paralizados cautelarmente, que había que retomar outra vez debido a ese posicionamento. Nós entendemos en ADEGA que iso afecta, si afecta a un ou dous, será demasiado. Eu quería pedir a túa opinión ao respecto. E logo, para calquera dos dous, e creo que xa me estendí demasiado, comentaros unha cuestión na que estamos a traballar dentro da ADEGA, porque estamos comenzando a usar, digamos, a ferramenta judicial. Sempre traballamos no plano social, sobre todo, no administrativo tamén, o tema de alegacións, o tema de estar presente nos procedementos administrativos, pero estamos case inaugurando a vía judicial a través precisamente dos procedementos contenciosos de moitos parques eólicos que se estenderán aos de Altris e Chega e outros proxectos, mais a parte da vía administrativa tamén estamos considerando a vía penal. Xa sei que non sodes penalistas, pero dende logo de cuestión xurídica tedes moita máis idea que a min, que eu, a miña idea é osmótica, non directamente de formación, mas pouco antes de que Álvaro García Ortiz, o anterior fiscal delegado de Medio Ambiente, Incendios e Urbanismo do Tribunal Galego, marchara para o Estado como fiscal xeral, estábamos traballando unha cuestión moi interesante que xurdiu como un comentario a respecto, precisamente algo que tamén dixo Consuelo, sobre a renuencia das administracións a aplicar a norma, de poder exixir pola vía penal e pola figura da prevaricación omisiva as responsabilidades penais a aqueles legisladores que, tendo a obriga de poñer en marcha unha serie de ferramentas, por exemplo, os instrumentos de xestión dos espazos protegidos, os planos de conservación e recuperación das especies que están no catálogo galego de especies ameazadas, tendo esa obriga e tendo datos para poder evitar un dano que acabou producíndose, porque se pode demostrar con informes internos da propia administración, con planos e asistencias técnicas que non chegaron a levar ao DOGA para poder elaborar esas ferramentas de xestión, que algunhas poboacións mermaron significativamente. Entón, é posible establecer algunha relación directa entre esa inacción e o resultado que provocou esa inacción a respecto da perda dunha especie, da perda dun hábitat, dunha poboación determinada, pola vía da prevaricación omisiva. É dicir, metérmonos tamén en fariñas penais. E aí o deixo. Moitas grazas e parabéns tamén á Academia por esta iniciativa. Pois como non hai máis palabras pedidas e temos que ir rematando, pois agora contestan Beltrán e Luís. Gustaríame para Luís facer tamén unha... Podo? Se breve, por favor. Moi rápido, vale. Bueno, non, Luís, simplemente neste tema ti máis eu ás veces discrepamos, pero como se falou bastante de dereito, economía e condicionamentos económicos para as normas que se dictan, eu quería comentarche en relación co tema da responsabilidade por hidrocarburos que un dos problemas moi graves, unha das vantaxes que ten a responsabilidade limitada pero obxectiva,
é que o prezo dos seguros marítimos é razoable. Se ti pos unha responsabilidade ilimitada, o prezo dos seguros marítimos incrementase moitísimo, incrementase o costo do transporte marítimo, incrementase o costo das mercadorías, e que, entón, bueno, que ao final a economía e os equilibrios económicos pois condicionan este tipo de cuestións. Beltrán. Ben, pois, respondendo á primeira pregunta, eu creo que un pouco a clave é tratar de non confundir o que van a ser prexuizos económicos para uns poucos do que son prexuizos económicos para a maioría social. Eso, si queremos que estas medidas se poidan levar a cabo, necesitamos unha maioría social que a sustente, unha maioría que se transforme nunha maioría política, e claro, podemos pensar que a perda de algúns postos de traballo ou a perda de competitividade da economía que se cita, non, por parte das institucións, pois pode ser un motivo que ao final nos free, non, para se queremos competir con China, cos Estados Unidos. Pero eu creo que esa é unha visión un pouco interesada e fixada por certos sectores, porque que deixaran de fabricarse palliñas de plástico ou axitadores de bebidas non creo que puxera en risco o derrube da economía europea, non? E nese sentido, pois, creo que o futuro está en facer ver que nos conflictos, neste tipo de conflictos ambientais e cando se están facendo este tipo de normas que lle afectan a intereses empresariais ou intereses económicos, non sempre coincide o interese duns poucos, os intereses económicos duns poucos que ao mellor fan moito ruido, porque teñen mecanismos para facerse valer ante as institucións europeas, para defender igual X postos de traballo, pero non se, digamos, que prevalecen sobre os intereses dunha maioría, que a veces, en transformar o modelo productivo para fomentar servizos de reparación, créanse tantos postos de traballo como se destruíron en importar chorradas de Shein de China, por poñer un exemplo un pouco banal. Entón, un pouco, eu creo que aí é a forma na que pensamos desde o inicio. E sobre o resto de cuestións, bueno, creo que fins a segunda cuestión, non? Non me sinto preparado para respondela, pero creo que a responsabilidade penal de funcionarios ou de responsables políticos a nivel persoal, pois hoxe en día, tal e como está configurada, é moi limitada. E moito máis se falamos de inaccións, porque aínda, bueno, podemos falar a responsabilidade ante determinada catástrofe, como estamos vendo na Dana en Valencia, non? Pero ante inaccións, cando se trata de instrumentos, ademais de carácter programático, como non desenvolver un plan contemplado na disposición adicional segunda da Lei da Paisaxe, pois é difícil traducilo logo en responsabilidades xa políticas, administrativas e moito menos penais. Pero, bueno, tampouco me sinto especialmente cualificada para responder a esta cuestión. Vamos alá, entonces, co campo de minas. Puxastes. Quedamos en que as preguntas eran facilitas. Bueno. Quique falaba do tema da pérdida de competitividade porque noutras latitudes do planeta se compite dopados, non? Porque a nivel ambiental eu sempre pensei e defendín noutra vida pasada que non debería de haber tratados de libre comercio tal e como están entendidos hoxe desde o GATT. E non sei en que momento a esquerda foi defensora do libre comercio mundial. Non o sei. Digo a esquerda, que é postulados progresistas baseados na democracia, no Estado social e na protección do medio ambiente. Polo menos iso. A onde vou con isto? O ano pasado houve unhas protestas gandeiras moi importantes en todo o Estado, onde, para a sorpresa de Naide, supoño, o que decían as pancartas era queremos rebaixar as exigencias ambientales da produción agrícola, por exemplo, gandeira. Por qué? Porque de Sudamérica ven xente que produce mierda e entonces non podemos producir mierda, pero podemos importala e comer importada. Ese é o discurso? Non, non. O discurso que tiña que ser é non importen produtos contaminantes e contaminados. Nosotros vamos a producir os alimentos que necesitamos, postulado de soberanía alimentaria e, ademais, de proximidade, con maior sostenibilidade, etc. Entonces, claro,
quen compite por baixo do estándar é quen ten que ter a restricción no mercado, non ao revés. Que estamos pedindo? Ir por baixo. Se pedimos ir por baixo rebastando estándares, non vamos jamás a poder competir con eles, porque o que ahora se chama competitividade, en realidade é explotación colonial, en moitos casos. E mão de obra esclava. Claro, por que se deslocalizaron as empresas? Bueno, no último que recordemos a partir dos 90 e tal. Por mãos de obra cada vez máis baratas. Bueno, pues, non podemos competir contra eso, porque sempre vai haber alguén que produza por un plato de arroz. E entonces, na miña opinión, o discurso da competitividade ten que ser outro. Tiña que ser o da anterior comisión, o da xa das comisións. É dicir, a competitividade desde a calidade de vida, desde a sustentabilidade e desde a xustiza social. Pero aquí a xustiza social nos dá igual. Eu sempre fui un defensor dos arancéis. Sí. Dos arancéis democráticos, dos arancéis sociais e dos arancéis ambientais. Vamos a ver, non custa igual producir nunha democracia que nunha dictadura. Non custa o mesmo producir con dereitos laborais e con seguridade social e con xubilación que sin ela. E non custa o mesmo producir respetando o medio ambiente que sin medio ambiente. Entón, non poden competir dous tomates que se producen na horta galega e na horta marroquí en condicións tan diferentes desde o punto de vista democrático, social e ambiental. Bueno, pois que vamos facer? Que non hai maneira de competir. Non hai maneira de competir. O que hai que facer é, neste caso, a protección por esas razóns. Entonces, eu creo que hai que ser razonables nas cousas. Entonces, eu impugno de partida o discurso da competitividade tal como está formulado. Serei voz minoritaria. Correcto. Non, xa sei, pero bueno, suscito a cuestión porque, bueno, estamos falando de dereito e estamos falando de forza, porque o dereito é forza. E é forza militar, e é forza política, e é forza económica, pero é forza. E estamos vendo ca Volta a España, e con o Festival de Eurovisión, e con todas as vainas estas. É dicir, non se trata deso, se trata da forza militar, da forza económica, da forza política. E o dereito é forza, e o que canaliza a forza, pois, canalizando o conflito, pero o conflito hai, como expuxo moi ben Alba, e moi certeira no tema. Cando María falaba do tema que en realidad das leis que non se cumplen, do que tamén se refería a fins aí, estamos falando, claro, da materialidade dos dereitos, é dicir, de quen fai cumplir calquera, pero que non fai falta ir a unha lei. Claro, o problema da prevaricación omisiva é que a prevaricación omisiva tamén está no incumplimento constitucional, porque por ir ao tan manexado e tan manido artigo 47 da Constitución sobre a vivenda, sobre o dereito de todos a disfrutar dunha vivenda digna, que é un principio rector da política social e económica, pero é unha obrigación, é un mandato constitucional aos poderes públicos. Mire, podemos discrepar na forma en que usted vai camiñar cara aí, pero ten que camiñar cara aí. E entonces a materialidade declarada é que hai que ir cara aí, hai que satisfacer eso, como dixo Alba tamén con relación á lingua cando se empezou a autonomía. Como está todo sin facer, podemos admitir que se redacte así, pero, joder, hai que andar por ese camín. Escolle usted a vía que queira, pero, porque eso é o legislador ordinario e o executivo ordinario pode escoller as vías, pero ten a obrigación de camiñar ca ese sentido. E para eso tenemos que ter un guardián, que é o Tribunal Constitucional. E falaron antes, non sei se foi Alba ou se foi Chelo, claro, de como o guardián non estaba guardando a casa. E iso é un problema que implica a desmaterialización de dereitos. E como se soluciona eso? Parando a volta ciclista. É unha alegoría. Co conflicto. Claro, porque nunha sociedade democrática o único que move os cambios incómodos é o conflicto. É dicir, é ver a expectativa de verse respaldado posteriormente das accións que un fai que son valentes. E entón, na miña opinión, claro, que cambiou entre agora e fai 6 meses no xenocidio? Non cambiou nada. Que máis dá que morran 60.000 que 40.000? Cualitativamente ten agora caracteres ahora a ONU descubre que é un xenocidio. 3 anos despois, mellor, pero creo que os caracteres os había con 40.000 mortos igual que con 60. Que pasa? Que hai un movimento de fondo, porque resulta que os gobernados que teñen unha serie de valores, porque somos bastante mellor como sociedade, eu creo, como persoas individualmente, que o que nos quere facer ver a Unión Europea, e falo da Unión Europea porque a posición da Unión Europea é unha vergonza moral, unha miseria absolutamente indigna de chamarse democracia, e non solamente por relación ao xenocidio, que en primeiro lugar, pero tamén por términos económicos e ambientais con relación aos Estados Unidos.
Pero que é eso de plegarse da maneira que se le han plegado a Trump, o sea, a un dictador, porque ele está salindo do seu propio sistema normativo para facer cousas que non están autorizadas no seu propio sistema normativo, que é manexar os aranceis como o que manexa non sei o que, non? Veremos se o Estado de Dereito funciona en Estados Unidos, pero bueno, daría para outro seminario, non? Pero o que quero dicir? O que quero dicir é que hai que plantar cara e os gobernantes teñen que plantar cara e o van facer, non hagas que os gobernados lles deixen claro que non están dispostos a tolerar iso. Por iso, claro, a chamada retroalimentada destes días, porque eu creo que aí hai un xogo político retroalimentado entre uns e outros, eu creo que é un xogo hábil. É un xogo hábil porque, ademais, nos estamos xogando a dignidade colectiva. Que vai ser de nós dentro de 20 anos cando se fale disto, joder. Perdonando polos tacos que non debería dicirlos, pero bueno. Con isto non pretendo eludir a seguinte cuestión, que era, volvendo ao tema da responsabilidade civil por danos por hidrocarburos. Ten o Estado español capacidade para impoñer unilateralmente un sistema como que propuxen eu? Vamos a ver, eu desde logo penso que o mellor é ir a un sistema convencional, é dicir, un sistema pactado multilateralmente. Eu creo que os mesmos intereses que ten o Estado español en defender as súas costas ateñen todos os estados ribeireños que están nese top 10 de grandes catástrofes. Entonces, eu creo que a primeira misión na plano internacional sería o corpo diplomático traballando para unha promoción multilateral impulsada polo menos polos países máis perxudicados por isto. Pero indo ao peor dos escenarios, ten capacidade unilateral, e claro, non está ben compararse cos Estados Unidos, pero non sei por qué. É dicir, os Estados Unidos pode facer unilateralmente, e era unha crítica que se facía na proposta de sistemas, de importar sistemas como da Oil Pollution Act, era que eles poden, nós non podemos. Claro, o potencial do Estado con relación ao potencial dos Estados Unidos é moi diferente, pero nós temos algo, que é un corredor polo que pasa moitos buques. É dicir, pasa, como expuxen antes, seguramente o 40% do tráfico de hidrocarburos do planeta. E entonces, afastalo fora das aguas territoriais, como pode impoñer iso? Pode impoñer dicindo, aquí non está exercendo o paso inocente. O paso inocente en dereito internacional o dereito que poden facer os buques estranxeiros das aguas soberanas españolas, non? E eu creo que aí habería marxen para impoñer unilateralmente esa situación. E despois outra cuestión que é moi interesante xurídicamente, a máis interesante seguramente dos últimos tempos a nivel, por lo menos para o Estado español, a nivel internacional, que é o tema de facer valer as propias resolucións. Eu creo que hai que ir de novo a un xogo de poder pactado, é dicir, condicionar, eu creo que se debe ter feito xa, posto en riba da mesa, condicionar o recoñecemento de outra serie de resolucións conforme a lex mercatoria que se producen en tribunais arbitrais estranxeiros, a que a nós tamén nos recoñezan a capacidade de impoñer as nosas propias resolucións nesta materia. Isto é complexo, eu non digo que seña fácil, eu digo que hai unha solución polo menos teórica ou polo menos unha forma de plantexar o conflicto polo menos teórico. E vou acabando. Con relación a primeiras cuestións que plantexaba Fins, non vou a contestar, lóxicamente, porque é un asunto que temos no xulgado e, polo tanto, a min correspondeme falar por os autos e sentencias que firmo e que perdonarme por esa cuestión. E en relación ao tema da prevaricación omisiva, xa dixen tamén o tema respecto da Constitución como exemplo paradigmático, non? Hai un problema que os grandes guardiáns que teñen que facer iso, non? Mais alá deso non podo decir nada máis concreto. Grazas. Pois moitas grazas, eu creo que foi interesantísimo tanto os 4 relatorios como tamén o coloquio. Eu creo que, lóxicamente, como decía antes, e é mesmo... Perdón, me quedaba a cuestión de Chelo. Perdón. Claro, Chelo dice algo que é a verdade. Se poñemos unha responsabilidade limitada, a ver quen paga os seguros. Pois que non os pague naide, non transportamos petróleo. Claro, en realidade non vai pasar iso. O que vai pasar é que vaise mutualizar e, desde logo, vai aumentar o precio, debería aumentar o precio, porque eu creo que debería aumentar o precio. Debe aumentar o precio porque o petróleo non é auga. Bueno, a auga tamén daría que falar, non? Pero o petróleo, claro, o petróleo é unha sustancia intrínsecamente peligrosa e pode causar un dano, e, polo tanto, os que consumen o petróleo teñen que saber que poden causar un dano e que teñen que ser tamén corresponsables dese dano. Entón, claro, estamos pagando o petróleo por baixo do seu custo real, porque cando hai un custo real dun dano non se mutualiza. Sí que se mutualiza, pero na poboación afectada directamente, non no resto. Se pasa un petrolero que vai para Suíza,
Claro, e naufraga aquí e nos deixa todo aquí os suizos que iban a disfrutar dese petróleo, non, o que disfrutan habitualmente dese petróleo, por que non se teñen que corresponsabilizar dunha materia peligrosa da que se beneficia a súa propia economía? Pois eu creo que sí. E entón, claro, estamos en precios que son máis baixos porque é o que se... Bueno, non sei, non sou economista, pero é unha externalidade que non se contempla no precio. E entonces, pois, eu creo que debe contemplarse. Eso produciría que? Unha expulsión, porque unha expulsión me refiro, cada vez que tú subes o precio en algo, pois claro, hai xente que deixa de consumirlos ou consume menos cantidad e tal. Visto como é a curva de demanda do petróleo, a mí tampouco me parece un problema. É dicir, me parece absurdo que co pouco petróleo que queda que se queime, podendo destinar a outras cousas, non? Entonces, entendo a cuestión, pero creo que xeneralizando o sistema, o custo por unidade sería moitísimo máis baixo e, ademais, o desvío cara a prevención nas medidas técnicas tanto do estado dos buques como nas condicións de navegabilidade. Insisto moito nesto porque, claro, que un buque navegue e non se meta nun porto de refuxio cando hai un problema, a veces ten que ver con que ten que chegar nun momento determinado porque lle pagan unha cantidade por chegar un día e non outro. Entón, arrisca unhas condicións meteorolóxicas e iso a veces é o que causa o dano. Bueno, pois habrá que sentarse a falar desas cousas tamén. Entón, bueno, é unha discrepancia cordial, pero bueno, quero defender que poda subir unhos céntimos o precio do custo da gasolina a cambio de que se invista máis en prevención e, por tanto, en preservación do medio. Perdona. No, nada, era lo lógico contestar a todas as preguntas, non me dera conta, nada, simplemente dicir que considero que, efectivamente, que foi moi interesante e que é un luxo que podamos asistir a un nivel de debate tan interesante na nosa lingua, que é un síntoma de normalidade e que tamén é un orgullo facer parte do grupo de ensaio e pensamento da Real Academia Galega e que podan promover estes debates e que non pechamos nada, abrimos moitas cosas, pero creo que temos máis e mellores elementos para a reflexión que son tan necesarios. Quen lexisla ten a súa, lóxicamente, pero, curiosamente, en estados democráticos eso sae dos votos nas urnas. Quen fai executar o xulgado, pois tamén ten a súa, porque a propósito da mención do Tribunal Constitucional e pensando de moitas cosas que se cruzan, ás veces unha tamén ten a sensación de que agora o individualismo tamén nos leva, como se di ás veces, a arquitectura de autor e todo eso de autor que parece que hai tanto adanista e a min, bueno, perdóademe a expresión coloquial, pero ás veces teño esa mesma sensación coa xurisprudencia que emana do Tribunal Supremo e coa doutrina do Tribunal Constitucional, que ás veces parece que o que ten forza vinculante, pois, claro, como decías, Luís, e decías ben, hai unha diferenza entre o dereito que está escrito en textos e a literatura, porque se publican en publicacións oficiais e teñen forza vinculante, e que ás veces eso non sucede así, pero finalmente, que era onde quería ir a parar para rematar, a cidadanía tamén temos a nosa, non só cando escollemos nas eleccións, senón tamén no que facemos ao longo dese período, como persoas que traballamos, como persoas que consumimos, e ás veces tamén nos gusta máis subcontratar a democracia mentre nos tomamos unha caña, que é lexítimo, e lógico que pase eso, sobre todo cando vemos as noticias, pero desde logo non é lexítimo no sentido de que non é xusto que nos estendamos como se non fora con nós, aínda que cada un ten as súas e non todas son iguais. E simplemente quería rematar con outra cita de Petra Kelly que ten que ver con isto e que está escrita hai casi 40 anos, polo que decía isto tamén un pouco da dimensión e perspectiva histórica, e que ten que ver con elementos que saíron tanto nas ponencias como no propio coloquio, que dicía: non podemos permitir baixo ningunha circunstancia que se utilice o argumento da xustiza social e do mantemento dos postos de traballo como arma contra a solución de problemas ambientais. Para nós, a loita contra o desemprego é ao mesmo tempo unha loita en pró de actividades laborais máis sensatas, investimentos ecolóxicos e socialmente xustificados e conceptos alternativos de produción e conversión. É xustamente nese terreo onde os grupos ecoloxistas e os movementos obreiros progresistas deberían ir da man. Pois moitas gracias, e agora rematamos en dúbida ben, porque rematamos coa voz de Falla Díaz. Así que moitísimas grazas a todas as persoas que o fixestes posible.
traemo aquí para coser o meu corazón ferido. Xa non é dela, xa non é dela, xa non é dela morena, xa non é dela, xa non é dela, xa non é dela, xa non é dela morena, xa non é dela. Para Castenda, Castenda, lévame o meu corazón. Para Castenda, Castenda, para outro lado non é. Ai, a la, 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 ai, a la, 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 la. A perdiz anda nun monte, o perdijón no balado. A perdiz anda dicindo ven acá meu namorado. Ai, a la, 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 ai, a la, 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 la. Mi madre me lo decía, yo también lo considero. El que no tiene cabeza no necesita sombrero. Ay, a la, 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 ay, a la, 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 la. Para Castenda, Castenda, lévame o meu corazón. Para Castenda, Castenda, para outro lado non é. Ai, a la, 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 ai, a la, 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 la. Ai, a la, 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 la. Ai, a la, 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 la. Moitas grazas. Bueno, e vou cantar un tema que non pensaba cantar, pero Alba díxome que lle gustaba moito, entón, pois vou non cantar, porque por que non? Como non traigo acompañantes, vou facer o que queira. No tono que queira, como queira. Bueno, este é un tema que está no primeiro disco, no Cabo Leirín, e está acompañado, é un disco que fixen co Heavy, que é o mellor técnico de Europa e probablemente do mundo, e fixémolo gravando... foron grabacións de campo, digamos, en directo, non? E gravando sons ambiente. En este caso é o sonido que me acompaña, que non o vou poñer agora, vou non cantar simplemente a capela, pero neste caso é o lume dunha lareira en Doncos, que é o meu pobo, e a cantiga non é de Doncos, é de Benvibre, e nada, chamase porque non hei de cantar, seguramente o coñezcades. E se non coñecedes o disco do Cabo Leirín, pois xa está no Spotify despois de 6 anos, entón podedes escoitalo cando queirades ou incluso na miña páxina en falla.gal. E despois deste momento de publicidade, porque non hei de cantar, porque non hei de cantar, porque nei de andar alegre mentras non teño pesar. Perdi no meu refaixo, perdi no meu refaixo, perdi no cordón del Mirapepa, perdi no cordón del... Meu marido traime outro, meu marido traime outro, eu darei conta del Mirapepa.
mira Pepa, e eu darei conta del. E arriba o meu pau de pino, por debaixo vieiteiro. E adiós nenas de Benvibre, que vou velas de coucieiro. Perdi no meu xustillo, perdi no meu xustillo, perdi no rodo del mira Pepa, perdi no rodo del. Meu marido traime outro, meu marido traime outro, e eu darei conta del mira Pepa, e eu darei conta del. Adiós hasta mañán, adiós hasta mañán, adiós los que se quedan, adiós los que se van. Perdi no meu xustillo, perdi no meu xustillo, perdi no cordón del mira Pepa, perdi no cordón del. Meu marido traime outro, meu marido traime outro, e eu darei conta del mira Pepa, e eu darei conta del. Moitas grazas. Vou cantar agora uns temas que son unhas coplas de Espadalar do arquivo de Alan Lomax, acompañada desta pandeireta de mentira, que é unha pandeireta sin ferreñas, e tampouco é un pandeiro porque é moi pequena para ser un pandeiro, pero bueno, a min axúdame a acompañarme sin o son da ferreña, que me encanta, pero que, bueno, pois a veces traigo este. Sí, de Espadalar, vale. Son tres que unín. Están no arquivo de Lomax e Solveira. Está ben colocado isto, maestro? O carballo da portela ten a folla revirada, que lle revirou o aire unha noite de xiada. Vivo o pueblo de Sol
Moitas grazas. Bueno, despois deste exorcismo vou ir coa última, porque, bueno, claro, son cancións curtiñas, faláramos así de facer 3 ou 4, penso que está ben facer unha máis, ou, bueno, tampouco vos quero... Foi super interesante todo, moitísimas grazas á Real Academia, Marilar, por convidarme, xa quería ter vido, penso que foi ano pasado ou anterior, e ao final non pudera ser, pero estou moi contenta de ter vido nesta ocasión e escoitar uns relatorios tan interesantes e tan necesarios tamén para que entendamos cousas que nos incumben a todas, en definitiva, e que somos capaces de entender realmente, sí. Así que nada, bueno, vou acabar con Toutón, que é unha peza de Toutón, como o seu nome indica, e nada, e agradecervos pois a todas estar aquí. Hai que me deran Toutón e unha leiriña de terra para lle botar a agua para mi pasear nela. Ai, la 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 la, ai, la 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 la. No ceo falta unha estrela, no ceo non aparece, meteuse na túa cara, nos teus ollos resplandece. Ai, la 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 la, ai, la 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 la. Teño unha pena no peito, non me deixa respirar, e aínda por ninguén chorei, solo tú me fas chorar. Ai, la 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 la, ai, la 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 la. Se souberas como eu teño o meu corazón por dentro, non me dabas unha fala, non tiña o atrevimento. Ai, la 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 la, ai, la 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 la. Hai que me der el Toutón e unha leiriña de terra para lle botar a agua para mi pasear nela. Ai, la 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 la, ai, la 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 la. Ben, pois moitísimas grazas a todas e a todos por virdes, moitas grazas aos relatores, a Falla, os relatorios están, como foron retransmitidos por streaming, seguen estando a través da web da Academia e estarán o ano que ven no boletín da Academia, entón os poderedes ler. E o de Falla, pois non se poderá ler, entón mercade os discos.